Que tal os días? Hola a todos dende a Pobra do Caramiñal nun día fermoso, solleiro, de boa temperatura. E aquí estamos para contarlles as finais do Campeonato Galego de Bateis nun mes intensísimo aquí na Pobra do Caramiñal para o Club Remo Puebla, que está organizando distintos eventos de talla, que arrincaba co provincial, continúa agora co Campeonato Galego e que vai ter o seu broche de ouro dentro de 7 días coa disputa do Campeonato de España. Xa está todo preparado na auga para que principie a competición. Van ser os alevíns os que den o pistoletazo de salida esta intensa e apaixonante xornada coa primeira manga. E xa nos acompaña tamén Manu Bermo, que vai ser o encargado de debullar e de contarnos todos eses aspectos técnicos deste fermoso deporte. Manu, que tal, bons días? Moi bons días. Bueno. Nada, a ver se disfrutamos hoxe dunha boa xornada de remo. Os campeonatos galegos nunca fallan. Este campo, sobre todo, é moi fermoso de ver. Temos toda a dársena do muelle, tamén o muelle comercial, que agora está aberto. Normalmente non está porque, bueno, hai barcos traballando, pero temos a suerte de que hoxe está aberto. Hai toda a ficción no muelle, é moi fermoso de ver. É unha regata moi vistosa. Nada. E aínda está chegando a xente, non? Aínda un poquinho cedo, estánse situando, estánse posicionando xa aí, os estamos vendo coas distintas bandeiras, coas cores dos clubes, e xa están os alevíns preparados, non? Os alevíns que me dicía outro día un compañeiro teu que por primeira vez esta temporada van a estar esta categoría no Campeonato de España, que non é habitual. No Campeonato Galego sí que xa é costume, non? Exactamente, sí. É o primeiro ano que se vai a facer iso. Bueno, a ver que sale tamén. Eu creo que é unha oportunidade para os máis pequenos e as máis pequenas para, bueno, ir adentrándose neste tipo de competicións. Non é fácil xestionar os nervios e a ilusión que se provoca iso. Eu creo que é unha boa decisión. Seguro que moitos deles non durmiron hoxe, que tes experiencias tamén en distintas categorías, pois cando había unha competición desta entidade, pois era difícil dormir o día anterior, non? Sí, no, xestionar isto, sobre todo en edades tempranas, é complicado, pero bueno, é tamén parte do... é bonito, non? É parte do deporte, e creo que tamén os adestradores teñen que facer un bo traballo de tranquilizar, de preparar, para eso están. Para disfrutar, sobre todo os rapaces esta categoría, máis que para buscar resultados, xa están preparados as rapazas, neste caso vai ser a categoría feminina, as que abran as distintas mangas. Imos lembrar os carreiros. Polo 1 no 1 vai a estar o Club Remo Náutico de Ribeira, no 2 Club Mar de Mugardos, carreiro 3 para a Asociación Deportiva Esteirana, no 4 Cabo de Cruz e no 5 Tirán. E xa está en marcha, xa estamos vendo aí nas imaxes. Non sei se estiveche onte nas clasificatorias, pero a túa sensación, dicíasme antes a micrófono pechado, é que todo se pode decidir as distintas mangas, neste caso por poucos segundos, non vai haber que estar moi atentos. No, e sobre todo nesta categoría, porque, bueno, recordar a todos os espectadores que esta categoría son 500 metros, é dicir, salen dende fora... Un longo, non, Manu? Un longo. Salen dende fora, simplemente teñen que chegar ás boias de terra, o sea, 500 metros. É unha regata moi explosiva, que obviamente se vai decidir por pequenos detalles. Calqueira das 5 pode ganar. Aí estamos vendo as distintas embarcacións, os botes sobre auga, neste arrinque da competición, con moitísima tela que cortar e moito que contar, porque hai moitas mangas. Estamos vendo xa as primeiras referencias. Importancia do vento, Manu, que se me esquecía contarche que sempre é importante. O vento sí é moi importante, obviamente no remo. Neste campo normalmente non suele haber moitas diferencias,
Que pasa? Que hoxe hai nordeste, parece que hai como un pouquiño máis de abrigo nestas calles, nas dúas calles de dentro, na dúas, e parece que poden ter un pouquiño máis de abrigo, pero bueno, realmente é unha diferencia que podemos obviar, A ver, fora tamén está moi ben. a ver que chegan agora da nosa posición. Aquí xa temos un bo plano para ver como está esta primeira manga. Da sensación Parece que... Mugardos, Sí, Mugardos, Tirán tamén está moi ben. agora Vai estar estamos... moi xusta, Estamos vendo por diante, sí, Sí, vai Tirán, creo. Parece que Tirán vai entrar en primeira posición. e Tirán ao que vai por diante no carreiro número 5 cunha vantaxe importante. Sí que vai haber loita pola segunda e terceira posición. Intenta situarse aí Mugardos. Tirán primeiro, Mugardos segundo, terceiro Esteirana. Entra a cabo e agora vai pechar esta primeira manga neste carreiro 1 o Club Remo Náutico de Ribeiros. Así non se contamos a os tempos, pero imos anotando xa esa victoria de Tirán na categoría alevín. Mugardos, que era segundo clasificado, coido, Esteirana terceiro. e terceiro. Tripulación de Cabo de Cruz, control de embarque. Cabo da Cruz, control de embarque. Moi ben remado, a verdade. A verdade é que viñan bastante enteiras as 5 tripulacións. Ben remado. Bueno, pois Normalmente nestas categorías, obviamente son rapaces e rapazas moi pequenas de 12 anos. Bueno, é complicado buscar unha técnica exquisita, pero a verdade é que iban remando moi ben en bastante enteiras, en estas categorías, Manu, que se lles empeza a ensinar aos rapaces e as rapazas? Que Bueno, a ver, empezades a sobre aprender? todo que disfruten da competición, é o que se busca, porque ao final non podes exixir tampouco grandes cousas porque son rapaces pequenos. Nada, empezar a enseñarlles o que é máis ou menos a técnica, entrar a vez, sair a vez, tumbar. Bueno, o que primeiro se enseña é que o poñan máis ou menos en práctica e sobre todo que disfruten destes días, que ao final é importante. Estamos contándolles esta final do Campeonato Galego, unha edición, a pasada edición que se disputaba, coido que en Meira. Ven de disputarse a proba de categoría alevín e a continuación vai ser a quenda para a categoría infantil, neste caso 1000 metros. No carreiro 1 vai estar Tirán, no 2 Puebla, 3 Náutico Boiro, o Club Náutico Boiro, no 4 San Bartolomeu e no 5 Cabo de Cruz. Xa se están aí colocando. Estamos vendo imaxes agora do público que pouco a pouco vai enchendo as inmediacións desta zona do porto comercial da Pobra do Caramiñal, e aí están as da categoría infantil. Aquí que temos unha curiosidade, porque, bueno, normalmente non se ven dous barcos do mesmo equipo nunha final dun galego. É dicir, neste caso Cabo de Cruz, que ten a tripulación de Cabo de Cruz, e a do Náutico de Boiro, que é o seu filial, non? O seu filial, por así dicilo, pero bueno, están aí parellas as dúas embarcacións. Nada, nesta categoría Cabo ten un mérito enorme porque tuvo moitísimos equipos, non sei se chegou a ter 5 equipos na mesma regata. A verdade é que dá gusto así. Aínda por riba son as favoritas eu diría que son as favoritas para levar o primeiro e o segundo posto. A ver se cumplen os teus pronósticos. Imos lembrar a tripulación de Tirán que gañaba na categoría alevín, esa tripulación que estaba formada por Ángela Carros Seoane, con Evelyn Montero Orozco, Carla Rodríguez Crespo,
Daniela Varela Martínez Bartolomeu Proa. e o timonel Sara Pérez Martínez. Ese é o nome das remeiras de Tirán que se impoñía na primeira manga. Xa todo preparado para que arrinque a segunda proba, categoría infantil, intentando reinar en Galicia, buscando os campións deste campeonato galego. E moitas delas, pois, ademais o premio non só é levarse o campeonato galego, non? Porque o premio tamén pode estar, Manu, nese campeonato de España, que é o premio gordo, non? Que en teoría dicíamos tamén antes que deben estar as 3 primeiras clasificados, non? De cada Sí, a ver, grupo. eso bueno. depende, Cesamos Rabiza. porque en teoría vai por invitación as prazas do Campeonato de España, pero sí, normalmente suelen entrar as 3 primeiras do Campeonato Galego, ainda que, bueno, ao ser o campeonato, ao celebrarse aquí, normalmente suelen renunciar bastantes clubs vascos e cántabros tamén. Entón, pois, seguramente hai algunha praza máis que nos levemos nós, os galegos. Calle 2 e 4 Proa. Aí están todas alineadas, xa preparadas para ese pistoletazo de saída para que arrinque a competición. Calle 3 máis Proa. Aí dicíanos antes, Manu, seguro que na saída tamén é canto máis nervios hai, non? Unha vez que xa estás dentro na proba, que xa se empezan a tranquilizar, a collerlle o pulso a competición, non? Sí, no, sobre todo para min, personalmente, o momento de máis nervios é justamente agora, cando están aliñando e ves que non eres capaz, que se retrasa un pouquiño, que unha se vai para atrás, ao final ti estás tenso, esperando para remar, e non dá arrancado. Aí está a saída válida, en marcha xa a competición, saiu moi forte neste carreiro número 1 Tirán, neste arrinque de competición. Hai que lembrar que son 1000 metros, dous longos, e aí estamos vendo xa con Tirán, tamén está Puebla e con Cabo de Cruz, e un pouquiño retrasadas as que van polo carreiro central, non? Os dous botes que van polo carreiro central. Cabo de Cruz polo carreiro de 5, que parece que pode estar collendo xa a cabeza de regata, que saiu bastante ben, a verdade. Sí, vemos aí como están xa diante, medio barco, polo menos. Sí, Cabo de Cruz, aquí agora neste plano sí que se pode distinguir. Pero bueno, ao final son distancias que nunha virada se dan en un segundo. É seguro que aquí tamén hai, Manu, estrategia, non? Plan de competición. Bueno, a ver, realmente as regatas de bateio son regatas cortas. Hai que dar todo, intentar dar todo, non? Hai que dar todo, en toda a regata. Bueno, pois aí está en marcha a competición da categoría infantil, afrontando xa esta parte final do longo. Asiña van facer esa virada, que as viradas tamén son parte fundamental, Manu, na competición, son claves, sobre todo son decisivas. Sí, unha virada tente que salir ben. O sea, aquí nestas regatas non tes posibilidade de remontar moito, porque, bueno, son moi cortas, e tente que salir ben, senón é complicado despois remontar. Achegándose aí, mantense coido que Cabo de Cruz por ese carreiro número 5, sí, parece que sí. Pero tamén estamos vendo no 3 como se está o Náutico de Boiro, como se está chegando. Para mí as dúas favoritas para gañar este título. A ver a virada. A virada chega primeiro o carreiro 5. Bueno, van moi xustas, O resto dos botes vai a cousa moi igualada. 4-2 a Bertolomeu, Puebla, e agora virando Tirán Pereira polo carril número 1, liderando Cabo, seguido de Náutico de Boiro, Bertolomeu, Puebla e Tirán Pereira. Aí segue Cabo liderando prácticamente dende o arrinque, non? Sí. A proba.
xa é unha distancia considerable. Xa salvo unha debacle moi grande, eu penso que xa Aí estamos vendo o bote de Cabo de Cruz. remando moi ben, moi largas, moi ben. Avanzando pouco a pouco a competición. Agora neste primeiro plano aparecía Tirán. Vemos un plano precioso, Sí, plano do dron, non? Sí. Dende arriba. E aí segue a competición, segue a proba da categoría infantil e a segunda manga da xornada deste campeonato de España de Bateis. A Pobra do Caramiñal, capital hoxe do remo galego, nun mes fantástico para o conxunto, para a Pobra do Caramiñal, e neste caso para o Club de Remo Puebla, que organiza eses distintos eventos. Imos a ver, segunda e terceira posición van a estar moi cindidas, Agora xa empezamos a ter unha visión da proba. Aí segue mandando Cabo de Cruz, pero despois sí que está a cousa apretada. Parece Náutico de Boiro que van ser segundas, parece que le dan un pouquinho de vantaxe. Infantil femenino. Sí, parece que sí. Boiro e San Bartolomeu nesa loita. Náutico de Boiro e Cabo de Cruz, igual que San Bartolomeu. Cabo de Cruz que vai gañar con autoridade. Últimos. E agora todas as miradas están na segunda e terceira posición. Número 5, liderando con claridade. Cabo que está a piques de entrar, entra agora Cabo campeona de categoría infantil. O Náutico de Boiro segundo e terceiro San Bartolomeu. Terceiro San Bartolomeu, entra Puebla Quinta posición para Tirán Pereira. e a quinta plaza para Tirán. Cabo da Cruz. Ao final cumpriron os teus pronósticos, Sí, bueno, é o que dicía antes. Ao final, onte as dúas embarcacións de Cabo gañaron as súas respectivas tandas. Bueno, indudablemente eran as favoritas para hoxe e non defraudaron. E lembramos tamén as remeiras, a tripulación da gañadora, do barco gañador de Cabo de Cruz, que está formada por Sara Fernández Romero, con Lucía García Bamonde, Brenda Pérez Blanco, Lola Vázquez Chao e o timonel Andrea Sayans López. A fermosa proba, esta de categoría infantil. Vai avanzando a competición con rapidez, asiña van a estar xa sobre a auga as participantes na categoría cadete, vai aumentando a distancia, neste caso 1500 metros, 3 longos, e repasamos tamén os carreiros. Puebla vai estar na bolla 1, no carreiro 2 Cabo de Cruz, 3 Vila de Cangas, 4 Náutico de Boiro e 5 Mecos. E aquí si tes que aventurarte, non sei se estiveche onte nas clasificatorias. Sí. Puideche seguir as distintas categorías. Onte, bueno, nas súas respectivas tandas gañaron. Na primeira tanda gañou Puebla con 7.35, moi asustada coa segunda embarcación, con Mecos, nada, un par de décimas máis, máis. E noutra quenda gañou Cabo de Cruz con 7.29, un pouquiño máis rápida esta quenda que a anterior. E na segunda posición xa 15 segundos por detrás Vila de Cangas. Así que según estos tempos, que tampouco son demasiado fiables, porque bueno, son diferentes quendas, nunca se sabe realmente o potencial que dou cada embarcación, pero bueno, sí, as favoritas serían Cabo e Puebla.
Neste caso outra dúbida, hai que ter tamén na competición unha pizca de sorte cando é o sorteo das bollas, non? Sí, bueno, neste campo realmente da igual, non hai moita diferencia de carreira, pero sí, bueno, noutros campos obviamente hai que ter ese punto de sorte. E o feito de controlar tamén o que é o campo da regata parte con vantaxe o mellor Puebla ou non? Ou iso non o... Bueno, a ver, tampouco é importante. Non hai moita vantaxe, non. No. Bueno, pois aí están xa, en nada van a aparecer os botes da categoría cadete. Vai avanzando a xornada, levamos 20 minutos xa de competición. Xa se disputaron as finais da categoría alevín, con Tirán como gran protagonista, liderando a proba, e agora ven de rematar esa segunda manga na final de categoría infantil, que gañou Cabo de Cruz, segundo Club Náutico de Boiro e terceiro San Bartolomeu. E en nada vai principiar tamén a final da categoría cadete, na que van ter que cubrir os participantes 1500 metros. Sí, recordar que nesta categoría salen dende fora, outra vez, como as alevins. Son, neste caso, 2 ciabogas. 3 metros, o sea, 3 largos, 2 ciabogas. Xa son... Aquí xa hai que ter en conta que as ciabogas son os puntos críticos da regata. Sobre todo a segunda, porque donde poden virche máis os nervios. Se vas diante, por exemplo, poden entrar os nervios, podes deixar a bolla por estribor, eso mata a regata. Así que é unha regata moi interesante. Categoría cadete que estamos falando xa de idades... De idades de 16 anos, sí, 15 a 16 anos. Xa aquí estamos falando xa de rapazas que, bueno, xa levan tempo remando, e xa vamos a ver unha técnica máis depurada e moito máis. Cada vez as regatas, cando subes de categoría, van sendo máis vistosas en canto técnicamente. Despois, se son axustados ou non, eso non ten nada que ver, pero técnicamente sí que vai mellorando. Repasamos de novo: Puebla no carreiro número 1, no 2 Cabo de Cruz, 3 Vila de Cangas, no 4 Náutico de Boiro e no 5 Mecos. As 5 embarcacións, os 5 botes que van a pelexar por acadar a vitoria neste campeonato galego de bateis. Aí están xa alineadas. En nada vai se dar a saída a competición, e despois ainda nos van a quedar por diante outras 3 mangas na categoría femenina e completar toda esta xornada coa categoría masculina. Vemos como está intentando aliñar as embarcacións. Ali fora non é fácil, porque xusto ali non dá abrigo o muelle, entón pois entra o nordeste e non é fácil aliñar os barcos ben. Bueno, pois aí están pelexando contra o vento as distintas embarcacións, todo preparado, todas as miradas postas agora mesmo na auga. Estamos vendo aquí que está tendo problemas para situarse. Sí, normalmente cando tes ese tipo de problemas, o mellor... No carreiro número 1, non? Sí, Puebla. Sí, o mellor é irse para atrás, entrar outra vez e facelo ben, porque senón sales torcido ou eso perdes moitísimo tempo. Aí está esa batalla agora mesmo contra o vento de Puebla, intentando alinear o bote para que se poida levar a cabo a saída da categoría infantil, da categoría cadete, perdón, e despois xa vamos a ter 2000 metros, non? En juvenil, sub-23 e absoluta, que son 4 longos. Sí. Bandeira arriba e salen as embarcacións. Agora sí, aí está esa saída.
intentando xa colocarse. Primeiras paladas. Saída correcta da categoría cadete femenino. Moita igualdade. Estamos vendo agora no carreiro número 2 a Cabo de Cruz. Parece que Puebla quedou un pouquiño atrás. Salieron un pouco lentas. Vamos a ver si pueden Na remontar. categoría anterior, categoría Aí infantil está femenino. Tempos finais. Puebla. Jan Pereira, 5, 16. Así neste 29. plano dende arriba pois é tamén Puebla, complicado 5, porque hai 13, bastante 05. igualdade. Náutico de Boiro, 5, 05, 87. Samer Tolameu, Bueno, en esta 5, categoría que volvemos a ver 06, dos barcos de Cabo, Cabo, La 5, verdad es que gran trabajo de Cabo en 76. categorías Quinta femeninas. posición para Tirán Pereira. Veremos Cuarta que para Puebla. ademais de Terceiro, Samer estar aquí, Tolameu. gañan. Segundo, Náutico de Boiro. Campeón moito das mérito. Categoría infantil femenino, Cabo da Cruz. Cabo de Cruz que presenta neste campeonato galego 11 barcos. Coido que na única categoría que non tiña representación que era na sub-23. En marcha a primeira. O gran Longo da gran dominador, cadete non? femenino. Sí, sub-23 Con masculino. Puebla, Cabo, Sub-23 Vilas de masculino. Cangas, Náutico de O Boiro femenino teñen e todas Meco. Todas as as categorías. categorías. Cinco bateis, Aí con empezan cinco xa a bateis. chegarse. A esta primeira virada. Esta categoría é a Estamos 1 vendo a 3 no longo. carreiro número 4 e no 5 que van moi igualadas, tanto Náutico de Boiro como Mecos. Camiño desta primeira referencia, Parece veremos que no quen carreiro das cinco número chega dos por diante. Tamén Hai- intenta recurtar distancias, No, A van Cabo de moi Cruz, iguales, adiantado polo Sí, carreiro vai. número 2. vai moi parello. Por detrás, Puebla, Vila de Cangas, Náutico de Imos Boiro ver e Mecos, quen parece entra bastante primeiro. igualadas. Parece ser que Cabo de Cruz. Cabo de Cruz, Imos alá, como decíamos, con Cabo polo carreiro número 2. Cabo na virada agora. Moi boa ciaboga. Puebla, Vila E o resto Náutico entra de Boiro, bastante totalmente igualado. a par, e Mecos un pouquiño por detrás. Liderando Cabo. Sae e Monte Cabo igualmente xa. por detrás, entre Puebla, Vila de Cangas, Náutico de Boiro. Sí, parece que e saíron Mecos. un pouquiño antes Vila de Cangas e Náutico de Boiro. Fixeron moi boa ciaboga, a verdade. Aumentando Cabo a distancia, non? A diferenza. Sí. Sí, no, Cabo que Imperial, na ciaboga Imperial. Incluso é que sacou bastante distancia xa, Imos a ver agora este punto crítico, que é a seguinte virada. Para min é o punto máis importante na regata dos cadetes. E estamos vendo os outros tres botes tamén moi igualado. Sí, moi igualado, sí. Parece que Vila de Cangas sai un pouquiño mellor desta ciaboga. Si, colle agora, sitúase por detrás de Cabo. Aí estamos vendo como manteñen o ritmo as Tempos da remeiras de primeira Cabo de virada. Cruz. Moi boa Puebla remada, 2.26. moi boa remada. Véselles Cabo 2.20. moi enteiras as remeiras Vila de Cangas de Boiro. 2.26. Náutico de Boiro 2.26. Aí sigue a competición nesta categoría cadete, campeonato de España, dende a proba do Caramillal. Puebla, Vila de Cangas e Náutico de Boiro e un segundo por detrás destas tres. Embarcacións Mecos con 2.27. Buscando a segunda ciaboga. Os participantes nesta categoría. Desde a primeira quenda, Mecos pasou como primeira por diante de Puebla e Náutico de Boiro. Desde a segunda primeira foi Cabo, que superou a Aí Vila seguimos de vendo a Cangas. competición, a Desde proba. como mellor terceira, Náutico de Boiro. Con Cabo de Cruz, que mantén o ritmo, que segue liderando esta manga, esta terceira manga do campeonato galego. Vila de Cangas, A pelexa está por Pois detrás. Cabo, que onte marcou o mellor tempo, hoxe está repetindo no alto desta categoría. E a segunda posición Segue sen está afrouxar sendo Cabo de Puebla, Cruz. Vila de Cangas, Náutico de Boiro, con Mecos última. Mecos precisamente foi a que fixo. E nada van a segundo chegar, mellor tempo, cada no vez a mellor distancia é que máis gañou a importante. primeira quenda. Sí, Veremos. parece que todo ahora moi igualado, está... un segundo de diferencia entre os Parece que 4 remontou bateis. Puebla, No Mecos polo carreiro pode darlle a número 1. volta e veremos se algunha das 4 é capaz de está moi acercarse. asustado, Aí están pretos a ciaboga, Precisamente aí Cabo de temos a Cabo Cruz. mirando polo carreiro número 2 en primeira posición. Boa virada.
un pelín máis Seguida de aberta Vila de que Cangas. antes. Vila de Cangas parece que está por detrás. Se adianta Náutico de Boiro. El Puebla Náutico de Boiro que vai Puebla e virar Vila de agora en Cangas última están, posición polo carril número e Mecos 4. tamén están no Primeira mesmo segundo, Cabo. prácticamente, Segunda e un pouquiño rezagadas Vila, quedaron terceira Puebla, as cuarto Mecos, as de Náutico de quinto Boiro. Náutico de Boiro. E aí veñen xa afrontando xa o último longo. Últimos 500 metros, menos xa. Buscando a vitoria nesta categoría cadete. Vamos a ver a pelea por Por segunda e terceira o posición. segundo e terceiro posto, porque vai estar axustado. Parece que, bueno, gañadoras, parece claramente que van a ser as de Boiro. Vemos como veñen moi ben. E van cumprir co seu papel de favoritas. Categoría cadete femenino. Puebla 5-12, Cabo 5-01, Vila de Cangas 5-10, Náutico de Boiro 5-18, Emecos 5-12. Primeira posición para Cabo 5-01, segunda para Vila de Cangas 5-10. Aí estamos vendo a Cabo de Cruz, Quinta posición para Náutico de Boiro 5-18. Lidera con claridade que Cabo, segue mandando. 9 segundos por diante de Vila de Cangas. Vila de Cangas a súa vez que lle saca 2 a Puebla e a Mecos. Perde bastante terreo Náutico agora de xa a Boiro. referencia, en nada vamos a hacer esa referencia visual Puebla e Mecos. con Cabo de Cruz Vai estar axustado, nesa carreiro número 2. Metros, últimas paradas. Polo 5 Mecos tamén dándolle duro. Este campeonato. No 3 a pelexa con Vila de Cangas por esa segunda posición. Recuperou bastante. Bueno, agora sí que aumenta o ritmo de palada, non? Sí, isto ao final sempre se Parecía chama... que se reducía antes un pouco a diferencia coa segunda, pero mira agora como... No, ahora todos apretan. Vai se decidir aquí, Aí está Cabo de Cruz con Mecos. Parece que vai entrar Mecos. Ollo a Vila de Cangas tamén, Ollo. Mecos, Vila de Cangas entra... Non sei se Vila de Cangas, Non sei se Moi Vila de igualado, Cangas. moi igualado. O que está claro é que, bueno, o segundo e o terceiro posto vai se repartir entre a embarcación de Mecos e de Vila de Cangas. Categoría cadete, Cabo da Cruz. Victoria para Cabo de Cruz, que xa suma 2 triunfos no que levamos de xornada de competición na categoría infantil e tamén na categoría cadete. Lembren que en categoría Levín o primeiro clasificado era a Sociedade Deportiva Tirán. E a continuación xa estamos agardando tempos oficiales para ver quen se leva ese segundo e terceiro posto. hai que lembrar que aquí non hai foto finish Exactamente. e polo tanto agora en nada xa nos van a confirmar os tempos. Cabo de Cruz gañaba esta manga con moita solvencia, unha distancia importante, pero a gran pelexa estaba entre o segundo e a terceira posición. Dende aquí, dende a nosa posición, daba a sensación de que podía ser Vila de Cangas, pero certo que entraron nada, moi igualados. Aí está Cabo de Cruz celebrando tamén esa vitoria. Moi contundentes, Atención, Xa cando categoría juvenil femenino, gañas unha regata así, Amigrove, saindo calle primeira, Perillo, calle eso é 2, que teñeno moi calle 3, traballado, Chapela, seguro que o calle merecen. 4, Cabo da Cruz, calle 5, tripulacións a liña de saída. Categoría juvenil,
Agora son 2000 metros a distancia que van ter que cubrir as participantes nesta cuarta manga do Campeonato de España de Bateis na Pobra do Caramiñal. No carreiro número 1 Perillo, no carreiro número 1 Amegorbe, no 2 vai a estar Perillo, no 3 Robaleira, carreiro 4 para Chapela e 5 Cabo de Cruz. Ahí está Cha, alineándose. Categoría juvenil. Intentando domar aí os botes. Si es que a saída dende aquí non ten tanta dificultade como dende fora, non, Manu? No, aquí está totalmente abrigado polo muelle. Aquí non suele haber problemas. Ademais que vemos que o vento parece que está baixando. Parece que vai a menos. Así que bueno, non está sendo un gran inimigo hoxe para no. as participantes. Aí estamos vendo os 5 botes que van a participar nesta manga categoría juvenil. E ademais estamos nun momento importante tamén da temporada, non? Nese sprint final. Sí, bueno, estas ahora quedan realmente 3 regatas. Esta, a clasificatoria do de España, e a gran final do de España. Agora levas traballando ao final todo o ano para estas dúas regatas. Sobre todo para estas, non? Sobre todo para estas. Dúas citas marcadas en vermello polos participantes. Totalmente. Sobre todo para as categorías base, porque a partir de juvenil xa se pode remar en traíña. Entón, bueno, tamén te soberán para remar traíña, pero de cadetes, infantil e alevín teñen solo estas competicións. E cambia moito de competir en traíña? Sí, é totalmente distinto. Non ten nada que ver, son regatas de 20 minutos. Tes que xestionar outro tipo de cousas, non solo forza bruta, como o bater que vas a tope os minutos que sexan, porque ao final son 8, 9. Pero na traíña tes que xestionar outro tipo de cousas. É unha remada máis técnica, máis larga, é distinto. Aí seguimos vendo as participantes nesta categoría juvenil. Todo preparado. Non se vai a calle 4, un poquinho popa. Cerillo un pouco, pero a que se vai detrás da boia. Aí está, saída válida. Saída correcta. Saída válida pola carreiro número 1, saiu Amegrove. Robaleira 3, Chapela 4 e Cabo da Cruz, carreiro número 5. A saída da Amegrove. Perillo no carreiro número 2, no 3 Robaleira, 4 Chapela, 5 Cabo de Cruz. Vemos ahora no carreiro número 3. O 13 tamén en ese plano que tiñamos antes no carreiro número 1. Intentando colocarse aí Amegrove e tamén Robaleira. 4 longos, 2000 metros. Parece que si Robaleira colleu cabeza da regata. Robaleira que onte, por certo, gañou bastante contundentemente a súa quenda. Bueno, polo tanto... E polo tanto é aspirante a poder estar entre os primeiros, non? Sí. Pode ser unha das favoritas. Tempos Robaleira. da categoría anterior, tempos da categoría cadete. Puebla. Aquí non falta de nada, estamos escoitando eses tambores, non son se son de guerra ou de que. 91. Aí.
a afición de Chapela que sempre adoita Ruidosa. moito ruido, sí. Os aficionados Eso está ben. corre e ruido, con esa corre Náutico de Boiro, laranja, 7, con moitos aficionados aí 52. Mecos, 7, de Chapela, 44, seguindo a proba, 58. día de calor. Quinta posición, Náutico de Boiro. Rovaleira e Megrove que parece que están marcando xa diferencias bastante notables. Segundo, Vila de Cangas. Sí. Campeón Galegas, categoría cadete. A Megrove que Cabo tamén onte gañou a súa tanda, así que en teoría as dúas favoritas van xa Rovaleira e diante. Megrove. Sí. Aí estamos vendo. Chegando xa a primeira virada. Pois chegan as dúas moi Estamos xuntas, preparándonos, aí temos as primeiras viradas con a Megrove e Robaleiras por carallos 1 e 3. Agora virando o carreiro número 2 destacado Perillo e tamén o 4 Agora e 5 chegan de o Chapela e resto Cabo. dos Liderando botes Megrove e Robaleiras, seguido de hacia Salvador Boga. Perillo, Chapela e Cabo. Neste primeiro carreiro aí está a Megrove. Segue mantendo ese duelo con Rovaleira. E agora, bueno, dende aquí é difícil, moi difícil. Aí estamos vendo a remeiras de Rovaleira. A ver, que che parece a palada, o ritmo de Rovaleira? remada preciosa, moi larga, aparentemente tranquilas, ainda que dentro xa vos digo que tranquilas non van, que eso cansa moito, remar así de largo cansa, pero non, moita calma, con autoridade, pelexando con a Megrove. Imos ver agora, dende aquí non temos referencia visual, pero imos ver agora como van, non? Porque chegaron a par, imos ver se hai diferencias ou siguen así. Agora estamos vendo ese plano no carreiro número 3. Aí sigue Rovaleira. Faltanos situar un pouco a Megrove que viña polo carreiro número 1. Ahora neste plano por detrás está... Aí ven a Megrove. Aí ven a Megrove. Agora me situado na segunda posición. Moi iguales, ben. E despois Cabo de Cruz e tamén Chapela loitando pola terceira posición. Rovaleira parece que abriu un pouquiño de... Sí, pero ahora estamos vendo en segunda posición tamén anda, bueno, Megrove, aí ven a Megrove. Estamos vendo que Cabo de Cruz tamén terceira Cabo de Cruz. Chega Megrove agora a virada. Por detrás, Perillo, A ver na terceira posición. Perillo e Cabo, Chapela 3 prácticamente a par. Perillo, Chapela e Cabo liderando Rovaleira, segunda Megrove, terceira puesto quinto. A pelexa vai estar por la terceira posición, a priori, vai estar por la terceira posición. A ver si a tripulación... Xa camiño da última virada. A ver se a tripulación do Grove é capaz de remontar esos 5 segundiños que lle sacaron ahora a Rovaleira neste segundo longo. A pelexa polo terceiro posto sí que vai ser moi interesante, Parece que ahora Cabo sai un pouquiño mellor que Chapela e que Perillo. Imos ver si se abren diferenzas ou non. Agora lembramos tamén a tripulación de Rovaleira, que está formada por Tecla Vaz, con Claudia Dorado, Esther Dorado, Tania Dorado. Aquí hai 3 irmáns. En Rovaleira hai 3 irmáns: Claudia Dorado Acevedo,
Esther Dorado Acevedo e Tania Dorado Acevedo. E iso é outro dato curioso, non? Sí, curioso. Moi curioso. Robaleira, que está liderando esta proba. En Amegrove están sobre auga Candela Cameselle, Abigail Parada, Clara de Besa, Claudia Alfonso e o timonel Julia de Besa. Lidera Robaleira, seguido de preto cerca por Amegrove, e Amegrove xa máis desafiada. E antes non o comentamos, pero ahora xa os tempos oficiais din que na categoría cadete femenino gañou Cabo de Cruz contundentemente, e na segunda posición finalmente Vila de Cangas. Vila de Cangas segundo, terceiro Mecos. Terceiro Mecos. Unha diferencia de 3 décimas, xa vimos que Mínima. diferencia mínima. Desta categoría juvenil femenina. E as juveniles que ahora se achegan a terceira ciaboga. Son 5 segundos de diferencia, veremos. Recordad tamén que en infantil primeiro era Cabo de Cruz, segundo Náutico de Boiro e terceiro San Bartolomeu, ese era o podio. Virando agora tamén polo carreiro número 1, Amegrove. Están na zona de virada. Primeiro Robaleira, pero Amegrove, cuidado, que parece a min que recortou un pouquiño. Vai haber, polo tanto, pode haber pelexa. Pode haber pelexa, sí. Pode haber unha pelexa importante. Vamos a ver como salen ahora. Perdón, Cabo polo 5, Chapela polo 4. Liderando Robaleira, segundo Amegrove, terceiro Sí. Vemos aí como un pouquiño, eu penso que remontaron, Ese primeiro plano de Amegrove. Vemos aí a patrona pedíndolles máis. Apretándoas aí, Sí, este é o momento, de apretar. Amegrove e Robaleira loitando pola primeira posición neste campeonato de España que se está celebrando dende as 11 da mañá aquí no muelle comercial da Pobra do Caramillal. E aí seguimos vendo as participantes nesta cuarta manga. 8.03 para Salgado Perillo, 7.50 para Robaleira, 8.10 para Chapela e 8.06 para Cabo. Lidera Robaleira con 7. Uns 300 metros, non mano, máis ou menos, de poder chegar. Sí. Ou menos. 200 metros. Aí veñen Robaleira e Amegrove. Vamos a ver si suben o ritmo ahora da remada para acabar. Pero parece que vai a estar moi xusto, Chapela, 8 de 7 segundos por detrás de Salgado Perillo. Robaleira e Amegrove. Imos ter batalla por adiante. Amegrove que ahora sube o ritmo. Polo terceira posición. Robaleira e Amegrove. Imos ver quen chega primeiro. Robaleira liderando nas 3 viradas. Vai entrar Robaleira. Vai entrar Robaleira. Nos últimos metros, Robaleira destacada, mantente destacada na cabeza. Remando moi ben, Final cunha vantaxe importante, Sí. Ao final, non sei se aguantaron o ritmo en Amegrove, pero certo, ou subiu o nivel, o ritmo Robaleira, que entra agora. Espectacular Robaleira. Imos ver a terceira posición, cuidado. A segunda vai ser tendono para Amegrove. E aí está a pelexa entre Perillo e Cabo de Cruz. Perillo e Cabo de Cruz. Entra Perillo. Foi do que foi Perillo. Eu non me aventuro a decir nada, Recibimos cun forte aplauso a Chapela. Imos a ter victoria para Robaleira. Campeonas galegas. Segundo Amegrove. Juvenil femenino. E a ver como se decide ou que queda o terceiro caixón do podio entre Esta foi moi axustado, Perillo e Cabo de Cruz. Imos agardar a tempos oficiais para ver quen se leva ese terceiro posto. Ten que pasar control de embarque. Amegrove, control de embarque. Tripulación de Perillo, ten que pesar embarcación. Perillo, pesar embarcación.
ven de rematar esta cuarta manga a categoría juvenil. Con Rovaleira como gran protagonista. Mandou dende o arrinque. Segundo posto para Amegrove. Quédanos a dúbida da terceira posición nese duelo de poder a poder entre Perillo e Cabo de Cruz. E en nada, en cuestión de minutos, vai principiar a quinta manga xa da categoría sub-23. Tamén para eles 2000 metros. Carreiro número 1 Chapela, no 2 Bueu, 3 Rianxo, 4 Vilaxoán e 5 Cabo de Cruz. Campeonato galego que está organizando o Club Remo Puebla, que con anterioridade tamén celebrou o campeonato provincial e que a vindeira semana vai ser tamén este campo de regatas, vai ser aprobado Caramiñal, capital do campeonato capital do remo nacional, campeonato de España de bateis. Vai a dar comezo ahora sub-23 femenino que promete espectáculo ou non promete? Sí. Onte na primeira tanda clasificatoria gañou Rianxo con 10.34, pero é que en segunda posición quedou Chapela con 10.34 tamén, con 2 décimas de diferenza, é dicir, esas dúas embarcacións prometen espectáculo. Carreiro un Chapela, no 3 en Rianxo. Aí seguimos vendo esas imaxes da xente que está presenciando aquí en directo este campeonato galego de bateis, aguantando tamén a calor. E Cabo de Cruz aquí que volve a ser favorito, Levamos 50 minutos, Cabo de Cruz. Onte gañou con moita autoridade a súa quenda, con 10.29, Club de Marbueu con 10.43 na segunda posición, é dicir, bastante diferencia. Vamos a ver si son quenes de demostrar hoxe. E ti si tes que apostar, apostas por Cabo de Cruz? Eu non ou Chapela e Rianxo? Non o sei, porque entre distintas quendas, por exemplo, onte non podes saber si... Non podes calibrar, claro, ao mellor Cabo foi ao 60%, ao verse tan diante. Porque recordamos que onte foron as xornadas clasificatorias para esta final que constaban de dúas quendas, nas cales as dúas primeiras de cada quenda pasaban e o terceiro mellor tempo tamén pasa. É dicir, ao mellor nunha quenda, se te ves moi diante, pois xa ao mellor vais a ritmo para estar máis frescos para hoxe. Bueno, son distintas cousas que se fan a xornada do sábado, que pode axudar ou non, pero bueno. Xa entran para aliñar. Estamos tamén á espera dos tempos oficiales da juveniles, non nos olvidamos. Lembramos Chapela, Carreiro número 1, 2 Bueu, 3 Rianxo, 4 Vilaxoán, 5 Cabo de Cruz. Ven de gañar en categoría juvenil Rovaleira, segunda Amegrove, o que decía Manu, agardando os tempos, sobre todo para clarificar un pouco a terceira posición nesa loita titánica que mantiveron Cabo de Cruz e Perillo. Pouco a pouco que imos coñecendo xa os gañadores nas distintas categorías. Neste caso no apartado feminino, Tirán vencedor en categoría Alevín. O gañador na categoría infantil foi Cabo de Cruz.
A final cadete impúxose Cabo de Cruz. E na categoría xuvenil foi Robaleira a primeira en chegar para proclamarse campeoa galega. E agora estamos vendo xa todo preparado na categoría sub-23 e despois vai vir a categoría absoluta, a categoría raíña, non? Sí, bueno, parece que hai algún tipo de problema ca boia do carreiro número 3. Onde está Rianxo. Sí, probablemente se enredou a estacha. Bueno, a estacha, para que non o sepa, é unha corda na que podedes ver aí as patronas agarrándose para, bueno, simplemente para axudar o aliñamento, non? Incluso nunha virada, non, mano, se pode enganchar. Sí. A veces dá problemas, obviamente non é típico, Non é habitual. pero bueno, sí. Bueno, parece que se soluciona ese problema. E agora sí que xa alineándose todo preparado para que se dé a saída a esta quinta manga, categoría sub-23, 2000 metros, 4 longos. Voy un pouco para un poquinho máis, Rianxo, voy quieta, que se vai Chapela e Rianxo un pouco para quieta aí, Chapela, quieta, Rianxo. Aí loitando, bandeira abaixo e esta saída desta quinta manga sub-23. Carreiro 1, repetimos unha vez máis, Chapela, no 2 Bueu, 3 Rianxo, 4 Vilaxán e 5 Cabo de Cruz. 2 para Bueu, 3 para Rianxo, 4 para Vilaxoán. En marcha xa penúltima manga da categoría feminina. Saída moi explosiva de Rianxo, Da quenda anterior. que parece que colleu a cabeza. Vamos ver si... Aí estamos vendo agora 37. Carreiro número 3, a Rianxo. 76. Robaleira 10, 20, 13. Chapela 10, 48, 37. Cabo 10, 39, 15. Quinta posición para Chapela, cuarta para Cabo, terceira para Salgado Perillo. Estamos escoitando agora os resultados da categoría juvenil. E ao final, coido que a terceira plaza que foi para Perillo. Para Perillo, sí. Perillo, Pois debeu ser por nada, terceira posición. Ya están sobre a auga deste campo de regatas da Pobra do Caramiñal. Os participantes na categoría sub-23. E a afición de Chapela que cada vez fai máis ruido, nunca defraudan. Categoría sub-23, Manu, que no Campeonato de España non hai. No. No Campeonato Galego. Unha categoría que é prácticamente nova, porque o primeiro ano que se introduciu foi o ano pasado, e que, bueno, é unha categoría de transición de juveniles para absolutos. Chegando xa hacia a boga, a ver as primeiras referencias. Temos os carreiros 1, 3 e 5 a Chapela, Rianxo e Cabo. Agora virando Bueu e pechando Vilaxoán, liderando Chapela, Rianxo e Cabo. Cuarta Bueu, quinta Vilaxoán. As tres primeiros carreiros que parece que dominan un Sí, poquinho, Chapela. pero Estamos vendo aquí agora. Pero a diferencia é mínima, Sí. Está... Vilaxoán que sí que parece que están un poquinho máis
rezagado. Buscando as participantes a segunda virada. Imos a ver agora si algún abre un pouco unha distancia, non? Asiña lles contamos como está a situación da proba, cando se acheguen un pouquiño máis a nosa posición. Tiempos da primeira Estamos vendo virada. agora Chapela 2.28, Bueu 2.31, Rianxo 2.28, Vilasoa 2.37 e Cabo 2.28. Liderando Chapela, Rianxo e Cabo con 2.28, 3 segundos por detrás Bueu con 2.31 e 6 por detrás Vilasoa 2.37. Comeza igualadísima esta categoría sub-23, un Chapela, Rianxo e Cabo no mesmo segundo, virando a para as 3 bateis. están escoitando de fondo pois os tempos despois desa primeira mirada. E agora sí que vamos ter xa visión. Ollo con Cabo que parece que O acelerou carreiro o número ritmo. 5, Cabo, sí. O carreiro número 5 que está dominando agora. Pois remontada, Pois cambiou o conto. Vaya longo de Cabo da Cruz. Aí está Cabo. No carreiro número 3 está Rianxo. Cabo que vai agora pola Cía Boga. Por detrás chega Rianxo. Chapela no carreiro número 1. Vai agora entra na virada no carreiro número 2 Bueu. Moi boa Cía Bogas, as 4. Vamos a ver. E agora chega un tanto rezagada aí Vilasoa. Un pouquinho aberta. Pois Gañou terreo agora tamén. Estamos vendo a Bueu, ¿no? A verdade é que non é doado decidirse aquí ou contar quen vai liderando, porque vai cambiando un pouco a competición, ¿eh? Estábamos vendo que parecía que chegaban con bastante vantaxe anterior virada con Rianxo con Chapela, pero Cabo de Cruz a verdade é que foi pouco a pouco recortando diferenzas. Imos ver si reafirman este golpe en riba da mesa, ¿no? Cabo de Cruz creo que caso de ganar sería terceira victoria, ¿no? En 5 mangas. Que demostra un pouco o potencial que tamén ten Cabo de Cruz. Sí. Xa o falamos antes. Este ano Cabo en categorías femininas fixe un traballo espectacular, ¿eh? 2 por detrás Chapela 5.05, 3 por detrás de Chapela Bueu con 5.08 e 14 por detrás Vilasoa con 5.22. En nada van a facer a última virada. Poñendo un poquinho de serra de por medio con respecto a Rianxo, que lle leva 4 segundos, e a Chapela a que lle leva 6 segundos, deixando xa Bueu a 9 e a Vilasoa a 23. Comeza a liderar Cabo da Cruz, aguantan por detrás Rianxo, Chapela, Bueu, Cede, Cerreo, Vilasoa. Están xa chegando Na zona de Ciaboga. a esa punta do muelle. Vamos a ver si Cabo é capaz de aguantar este ritmo que impuxo no segundo longo e que lle deu bastante ventaxa. Por onde menos a máis, ¿eh? De menos a máis. A punto de virar. Vemos a Cabo liderando polo carreiro número 5 de novo en primeira posición. Entra Cabo. Rianxo polo carreiro número 3. Chapela polo 1. Rianxo e Chapela que van bastante iguales, ¿eh? Chapela un pouquiño por diante. Perdón, Rianxo un pouquiño por diante.
Sofía Boga. Tercera Chapela, cuarto Bueu, quinto Vilasoa. Na parte final xa. Participantes nesta quinta manga, categoría sub-23. Olla un Chapela, na 2 Bueu, 3 Rianxo, 4 Vilasoa, 5 Cabo de Cruz. Sigue Cabo de Cruz defendendo a primeira posición. E por detrás Rianxo e Chapela loitando por facerse co segundo posto. Apunta que se pode ser o podio nesta categoría sub-23. Unos 200 metros. Parece que Cabo reafirma a súa primeira posición. Vamos a ver quen se leva o segundo e o terceiro posto. O segundo pode ser Rianxo. Aí está Cabo con autoridade. Na parte final, nos últimos metros, Cabo que se vai facer co primeiro posto, vai ser o terceiro título en 5 mangas, las 5 mangas que levamos. Aí está chegando agora xa Cabo de Cruz. Cabo de Cruz. Cabo de Cruz. Segunda posición para Rianxo. Entre Rianxo y tercera Chapela. Chapela. Entra agora Bueu. E agardando a chegada de Vilasoa. Os últimos metros xa para a embarcación de Vilasoa. Cabo de Cruz, la primera posición. Segunda Rianxo e terceira Chapela. Último esforzo para Vilasoa. Entra agora Vilasoa. Campeona Calegas, categoría sub-23, Cabo de Cruz. Atención. Victoria para Cabo. Ten que pesar embarcación. En nada xa a última manga desta categoría feminina. Tripulación de Cabo da Cruz. Ten que Categoría pasar control absoluta de final, embarque. onte clasificatorias, Cabo da Cruz, hoxe control de gran embarque. final. Con Puebla no carreiro número 1, 2 Mugardos, los 3 Mecos, 4 para Cabo de Cruz e no 5 Chapela. En nada, categoría absoluta. Estamos algo máis dunha hora de competición. As 11 da mañá daba xa saída, categoría alevín. E a partir de aí o resto de participantes e de categorías infantil, cadete, juvenil, sub-23. En nada vai principiar a categoría absoluta. Lembramos vencedores para toda a xente que chega agora a retransmisión. Categoría alevín, o primeiro posto era para Tirán. Na categoría infantil o podio está formado por Cabo de Cruz como primeiro clasificado, segundo o Club Náutico de Boiro, terceiro San Bartolomeu. Na final cadete, primeira posición para Cabo de Cruz, segunda Vila de Cangas e terceiro Mecos. Categoría juvenil, primeiro Robadeira, segundo posto para Megrove, terceiro Perillo. E ven de disputarse, ven de celebrarse a categoría sub-23 con Cabo de Cruz
Mugardos, calle O 2. primeiro clasificado, segundo Rianxo, terceiro Chapela. Cabo da Cruz, calle 4, Chapela, calle 5. Tripulación a línea de saída. Que podemos agardar, Manu, desta categoría absoluta? Cales son as túas sensacións despois do visto onte? Que pode pasar? Onte esta regata promete, porque onte na primeira quenda clasificatoria quedou Mecos en primeira posición con 10-0-3. En segunda posición Club de Mar Mugardos con 10-0-4, o sea, un segundo de diferencia entre o primeiro e o segundo clasificado. E na segunda quenda entraron primeiras Chapela con 9.59, é dicir, unha quenda máis rápida que a anterior. E segundas clasificadas Club Remo Puebla con 10.07. É dicir, Chapela cun pouquiño máis de autoridade, pero vamos ver si son quenes de reafirmalo hoxe, non? Quietas. E como terceiro mellor tempo, Cabo de Cruz. Aí está a saída. Aí está a saída, xa, ahora da verdade para a categoría absoluta. Categoría absoluta. Carreiro número 1 para Puebla. E absoluta xa sobre as augas deste campo de regatas da Pobra do Caramiñal. 1000 metros, 4 longos. E loitando Puebla, Chapela, Mugardos, Mecos e Cabo de Cruz por facerse co campeonato galego de bateis da categoría feminina. Inicio bastante igualado. De momento non hai ningún que saíra con certa vantaxe. Da sensación, non? Sí, parece que todo moi igualado. Vamos a ver como se vai desenrolando a proba. Como mellor terceira, Cabo da Cruz por tempos. Chapela marcou o mellor tempo 11 con 9.59. Segunda posición para Mugardos de 0.4, Cabo de 0.6, Puebla de 0.7. Afrontando a parte inicial desta última manga, a categoría absoluta, final da categoría absoluta. Vamos a ver si temos alguna referencia visual para ver quen vai diante. De aquí é moi complicado. Moi complicado porque nos collo justo na outra punta. Buscan agora esa primeira ciaboga. Por lo tanto é difícil ter unha referencia. Poder contarles quen está liderando agora mesmo esta proba. Contando xa o tramo final. Están en prequiño desa ciaboga. Parece que Chapela entra primeiro. Mecos e Puebla moi igualadas. Liderando Chapela, seguida de Mecos, Puebla, Mugardos e Cabo. Chapela que parece que vai xa un pouquiño diante, Agora na volta imos poder contar xa. Pero si dá a sensación de que Chapela a que está mandando. Carreiro número 5 Chapela. E as outras 4 que nos van a dar un bon espectáculo, Polo 4 Cabo de Cruz, 3 Mecos, carreiro número 2 Mugardos e no carreiro número 1 Puebla. Entón estamos vendo que a manga máis igualada, no que levamos da mañá. Sí, ao final nas categorías absolutas as diferenzas son mínimas. Sempre se decide en base a pequenas cousiñas que ao mellor incluso non dependen nin de ti mesmo.
posición en categoría absoluta. A final femenino do campeonato de Galicia de Bateis que se está disputando na Pobra do Caramiñal. Cabo de Cruz parece que quedou un pouco máis rezagada neste longo. Agora xa estamos vendo a Chapela que está mandando. Chapela que Unha vantaxe importante, cada vez abrindo máis diferentes. Chapela. Na segunda posición está pelexando agora Mecos por a segunda posición. Vamos con mirada de Chapela. 5 minutos. Mecos, 49 segundos. Cabo de Cruz. Detrás. Segunda posición para Mecos. Ahí está a virada de Mecos. Entra Cabo de Cruz. No Barreiro, número 1 chega agora a Puebla. E entra tamén Mugardos. Liderando. Chapela, seguida de Mecos. Tercera posición. Ya van a par. Ahí Cabo por diante. Primera posición para Cabo Puebla. Saiu Cabo un pouquiño diante de Puebla nesa virada, que parece que a fixeron un pouquiño máis cinguda, por iso saíron un pouco antes. Vamos ver se recuperan ese tempo Puebla ou se reafirma Cabo como terceiro clasificado. E a ver se aguanta Chapela, non? A ver se aguanta Chapela nesa primeira posición. Sí, bueno, Chapela que vai remando moi ben, moi largo, parece que van tranquilas. Vai ser difícil, que lle quiten a bandeira. Terceiro longo agora desta proba. Agora pola última Ciaboga. Buscando o podio desta categoría absoluta da sexta manga. Nada, estaremos xa no ecuador da competición. Despois vai ser a quenda para a categoría masculina. Están xa buscando a Ciaboga. A ver agora neste plano Chapela que segue por diante. Puebla Mugardos. Liderando Chapela por diante. Mecos parece que segundo. Con respeto a Cabo, 11 con respeto a Mecos. Mecos e Cabo loitando aí por esa segunda posición. Puebla tamén está aí. Non me aventuraría a decir quen vai terceiro, porque parece que están Cabo e Puebla nesa loita que vimos aquí na Ciaboga de Terra. Parece que se está mantendo aí. Vamos a ver ahora a terceira Ciaboga como vai. Últimos 500 metros para Chapela. No, bueno, Chapela xa virou, xa... Desde segunda posición Mecos por la carrera número 3, pero ven recortando Cabo por la carrera número 4. Mirando agora Puebla por 1, bien Mugardos por 2. Primeiro Chapela, Mecos segundo, pero moi preciño Cabo que ven remontando. Xa está en terceira posición, cuarto Puebla, quinto Mugardos. Sí, parece que Cabo finalmente remontou esa posición a Puebla, que saía ahora con parellas con Mugardos. E tamén que Cabo estalle recortando a Mecos, Cuidado porque ao mellor temos outra remontada de Cabo. Parece indudable que Chapela se vai facer con o título de campeón na categoría absoluta. E agora todas as miradas
están postas nesa segunda posición, segunda e terceira posición, que non parece claro. Cabo que parece que están subindo paladas xa, están subindo ritmo, están buscando esa remontada, Está moi igualado, Teñen igualado. ainda moitas forzas. Neste plano. Imos ver quen se leva ese segundo posto. Últimos 100 metros para Chapela. 7.28, liderando Chapela con 7.28. Nesa 6 por diante de Mecos. Nesa 9 por diante de Cabo. Chapela está. 15 Castro. Por detrás estamos viendo a Cabo. 25 por Cabo diante de de Cruz. Mugardos. Victoria aplastante que puede conseguir. Chapela. Chapela en esta Últimos metros categoría. para o bote de Chapela. Última remada para Chapela, que vence. Todo incontestable de Chapela. Cabo de Cruz en Mecos. Jornada. Vamos a ver. Esta último esforzo intenta recuperar ahora Mecos. Mecos en Cabo de Cruz. Segundo Mecos, tercero Cabo de Cruz. Primero Chapela, segundo Mecos, tercero Cabo de Cruz. Así queda clasificación na categoría absoluta. Bueno, pois xa coñecemos os gañadores na categoría femenina. Mugardos, ten que pasar control de embarque. Mugardos, control de embarque. Nas 6 mangas, en Alevín Tirán, primeira posición para Tirán. Na categoría infantil, primeiro posto para Cabo de Cruz que repetía tamén na final cadete. En categoría juvenil, Robaleira subíase ao máis alto do podio, vaise subir a vez que remate a competición. Na categoría sub-23 o primeiro posto foi para Cabo de Cruz e acabamos de vivir a disputa da categoría absoluta con esa victoria de Chapela, unha gran proba de Chapela Moi contundentes, xa dende o principio. en un triunfo moi celebrado polos aficionados que temos aquí pretiño a nosa esquerda, moi celebrado. E agora que chegamos ao Ecuador xa desta xornada, E en nada a categoría masculina, non? Porque aquí non hai tregua, non hai respiro. Ahí vemos Chapela celebrando este campeonato galego en la categoría absoluta. Pastora Gerardo, campeón galega, Chapela. están xa nas boias de fora. Está vendo un pouco a A tripulación continuación de tenemos Chapela paso Levins, a final. para contarlle a Levins todas masculina, os lembramos, telespectadores parten desde as boias do mar. a tripulación de Chapela nesta categoría, na última, na categoría absoluta. O sol que tamén dificulta nesta zona onde estamos instalados, onde estamos ubicados. Y en nada vai principiar esta a categoría Alevín masculina. Vemos aí en pantalla como as tripulacións da categoría Alevín masculina están nas boias de fora xa preparándose para dar comezo a esta regata, e aí van. Agora xa temos a tripulación de Chapela vencedora con Verónica Montes
con Noa Viaño, Marina Domínguez, Antía Domínguez, Saída correcta, el timonel final da categoría Alevín masculino. Asier Pino. Y en marcha xa a categoría Alevín. Lembramos agora os carreiros, sétima manga, no carreiro número 1 Mar de Bueu, no 2 Puebla, 3 Robaleira, no 4 Vila de Cangas e no 5 Náutico de Ribeira. Teñen que completar os cativos 500 metros, un solongo. Regata moi explosiva, moito ritmo, normalmente moi igualada. Son só 500 metros, así que vamos a ver quen chega primeiro para levar esta bandeira do campeonato galego. 12 da mañá e 23 minutos en directo no campo de regatas. Estamos en categoría absoluta, do Caramiñal no campeonato galego. Clasificados en el día de 11. La primera quenda, Vila de Cangas que parece que ven en cabeza. Ribeira mellor terceiro, en la segunda No carreiro número 4 Vila de Cangas, imos a acabar con esta quenda e logo haremos encabezando agora a proba. la categoría absolutas. Segundo Estamos con máis que parece que ven volvemos Puebla, galego. pero moi asustado. Imos ver quen se corona nesta categoría. Alevín masculino. Parece que a primeira posición é claramente para Vila de Cangas. Pero despois os 4 botes están moi parellos, ¿eh? Vila de Cangas, Agora, parece que vai destacar imos ver a agora. posición, seguido de No carreiro número 5, aí está Náutico de Ribeira. entre Bueu, Robaleira e Ribeira. Intenta facerse coa segunda posición, tamén ven polo carreiro número 2 Puebla. Alevín. Vai ser Puebla, Vila de Cangas primeiro, pode ser Puebla. Puebla vai ser segundo. Puebla. Puebla vai ser segundo Terceiro Bueu. e terceiro Bueu. Cuarto Robaleira. Quinto Ribeira. Aplauso. Campeóns galegos. Vila de Cangas. Moita autoridade, para ser 500 metros é bastante ventaxa. Meteron unha boa diferenza ao resto, sí. Tripulación de Bueu, ten que cesar a embarcación. Estos rapaces que estou seguro que se siguen remando xuntos farán cousas Control de embarque. moi grandes, Vila de Cangas que acaba de impoñerse na categoría Alevín. Tempos finais na categoría absolutas. Na proba anterior, Vemos en pantalla a tripulación gañadora. 10, 23, 56. Mugardos, 10, 18, 97. Mecos, 10, 10, 93. Cabo, 10, 11, 46. Collendo un pouco de aire os rapaces, que Chapela, seguro que lle ven 9, ben. 52, 57. Campeonas galegas na categoría absoluta. Chapela, campeón galego na categoría Alevín, Vila de Cangas. Temos aí a celebración dos rapaces. Corremos arriba. Celebrando esa victoria ante o seu público. Campeón Vila de Cangas. E isto que non para, Ese triunfo festexado polos aficionados que están aí nesa zona de saída. Calle 1, Aficionados de Vila de Cangas coas camisolas Acabana, amarelas. calle 3, Mecos, calle 4, Cabo da Cruz, calle 5. Vimos xa con Tripulación a línea de infantil saída. masculino. Infantil masculino, oitava manga. Bolla un para Vila de Cangas. Na dúas Puebla. 3 para Cabana Ferrol, 4 Mecos e 5 Cabo de Cruz. Recordar que son dous longos, é dicir, salen desde as bollas de terra, fan unha cía boga e volven. Son 1000 metros.
Están alineándose xa os participantes. Por diante o que nos queda despois a categoría cadete, xuvenil, sub-23 absoluto, a final absoluta. E aí rematará esta intensísima xornada. Estamos preparados xa para que arrinque, para que se dé a saída a esta categoría infantil. 1000 metros, como decía Manu Bermo, por diante para os rapaces. Mecos proa. Porque era Vila de Cangas Calle 5 proa, Cabo da Cruz. que se imponía na categoría Alevín por diante de Puebla Cabo de Cruz, Popa, Cabo de Cruz, e de Popa. Bueu. E agora vai se dar xa a saída. Calle 2, 3 e 4 proa. Despaciño, despaciño. No se vaya, Mecos. Cabo de Cruz un poco proa. Despacio. Mecos proa. Carreiro número 1 Vila de Cangas, o 2 Puebla, 3 a Cabana Ferrol, 4 Mecos e 5 Cabo de Cruz. Agora saída. Saída correcta, categoría En marcha xa. infantil masculino. Categoría infantil. 2 para Puebla, 3 para Cabana de Ferrol, 4 Mecos e 5 Cabo. Nesta categoría que os favoritos teóricamente, tendo en conta os tempos de onte, son Mecos, que entrou en primeira posición con 4.33, seguido de Cabo de Cruz con 4.39. Noutra quenda entraron Puebla con 4.45, Puebla 2, 26, 86. Robaleira 2. e en segunda 21, posición Vila de Cangas con 4.46. Vila de Cangas 2. Como terceiro mellor tempo 85. Club de Remo Cabana Ferrol 2. con 4.44. 61. Quinta posición para Ribeira. Vamos ver si se cumplen estas Previsións, eses pronósticos que tes aí despois da clasificatoria Campeón donte. galego, Alevín masculino, Vila de Cangas. saída igualada, Parece que ninguén En la se categoría Levi, puxo pasamos a categoría infantil. moi Están por xa diante. competindo Vila de Cangas, Puebla, Cabana de Ferrol, Vamos a Mecos e esperar Cabo. as ciabogos para ter unha mellor referencia dos 5,6. tempos. Mecos e Cabo clasificáronse dende a primeira quenda como primeiro e segundo respectivamente. Dende a segunda, Puebla e Vila de Cangas Están pelexando pola primeira clasificouse a Cabana de posición, Ferrol polos como primeiros mellor terceiro postos. na primeira quenda. Os 5 Por tempos. botes que están agora sobre a auga na categoría Mecos primeiro infantil. con 4.33, Cabo segundo con 4.39, Cabana Vimos en pantalla terceiro con como parece que 4.44, Puebla e Mecos Puebla 4.45, Vila de van un Cangas pouquiño por 4.45. diante. Carreiro número 2, estamos vendo a Puebla. Que preciño de chegar a esta primeira referencia. Vai a virar Mecos, Temos a 4 Mecos. Carreiro número 4, seguido de polo Puebla. Puebla, o 5-3 para Cabo e Cabana. E cuidado tamén polo carreiro número 1, Vila de Cangas. Cabo e Primeiro Cabana Mecos, segundo Puebla, moi igualados. Cabana e Cabo, pecha Vila de Cangas. E Vila de Cangas que queda un pouquiño rezagado das outras 4 embarcacións. Aí están no último longo. Parece que Mecos saiu moi ben desta ciaboga, moi forte. A ver se son quenes de aguantar este ritmo. Aí vemos a tripulación de Puebla intentando remontar. Puebla que busca tamén unha victoria na casa, non? Sí. De momento os anfitrións non tiveron suerte. A ver si nestas categorías masculinas levan algunha bandeira.
Puebla que va a estar también en cadete y en categoría Única virada, absoluta. categoría infantil masculino. Vila de Cangas 2.26, Puebla 2.22, Acabana 2.25, Mecos 2.20 y Cabo 2.24. Lidera Mecos con 2.20, 2 por detrás Puebla 2.22, 2 por detrás Cabo 2.24, 1 por detrás Acabana y 1 por detrás Vila de Cangas. Aí estamos vendo. Liderando la primera virada, única virada. Mecos que Mecos. Mecos. reafirma ese golpe na mesa Claramente na cabeza. e vai entrar primeiro. Neste. E ollo ca segunda posición, porque parece que Cabo da Cruz puido remontar. Estamos vendo a Mecos. La categoría infantil masculino. Mecos aí, deben ser Mecos. Segunda posición. Vai entrar Pode entrar Cabo. Cabo e terceira Entra Cabo. posición para Puebla. Acabana de Ferrol. Empezamos un fuerte aplauso para Vila de Cangas. Pois a Primeira posición embarcación para Mecos, segundo Cabo de Cruz e Mecos. terceiro Puebla. Estábamos vendo antes a categoría femenina, por iso decía eu, na categoría absoluta que estaba Puebla non está. Puebla está na categoría cadete, está tamén na juvenil e despois non hai representación nin en sub-23 nin en categoría absoluta. Se me decía Manu que era moito para Puebla, non? Bueno, pois aí están a clasificación xa decidida na categoría infantil. Primeiro Mecos, segundo Cabo de Cruz e terceiro Puebla. Antes victoria para Vila de Cangas na categoría Levín por diante de Puebla, que superaba tamén a Mar de Bueu, que remataba na terceira posición. En breve xa, categoría cadete, a novena Manga, carreiro número 1 Robaleira, no 2 Chapela, no 3 Tirán, 4 Club Náutico de Boiro e quinto Puebla. Tripulación de Bueu, ten que pesar embarcación. Bueu, pesar embarcación. Tripulación de Puebla, ten que pasar control de embarque. Puebla, control de e a embarque. embarcación local que parece que pagou o esforzo deste primeiro largo. Ao final Cabo de Cruz foron quenes de remontar. Esos aplausos que escoitan de fondo son dos aficionados de Mecos, que están celebrando agora a victoria do clube infantil. Están levantando remos a tripulación do Ahí Grove. tenemos la celebración, dos campeones galegos de categoría infantil, dos campeones de Mecos. E a categoría cadete que está a punto de sair. 12:36 minutos, aquí son 1500 metros, Por favor, a pesaje. 3 longos. Robaleira, Tirán, Náutico de Boiro, Chapela de Puebla. Aí vemos esas imaxes Da do dron. sí, da xente que quiso estar hoxe aquí e seguir en directo este campeonato galego que non está decepcionando. Lembrarlles que en 7 días volve a haber competición, sábado as clasificatorias do Campeonato de España e o domingo as grandes, a gran final das distintas categorías. Estamos vendo aí aos participantes nesta categoría cadete. Parece que aínda non entran para aliñar. Non sabemos se hai algún problema na liña de boias.
Parece que falta unha embarcación por chegar. E mentre non se dá a saída podemos lembrar tamén a tripulación do Club de Remo Mecos, que ven de proclamarse campeón de Galicia de bateis categoría infantil. Club de Remo Mecos, esa tripulación con Marcos Cores, Roy Rey, José Carlos Cañeda, Breogán Villanueva e como timonel Uxía Estevez. Aí vemos como se van aliñando esas tripulacións cadete masculino. Temos que volver a poñer a vista as que abogas de fora, as que abogas a decir do mar, porque vai dar comezo a categoría cadete. Ya está todo preparado, Tres final lobos, cadete. dúas miradas, preparándose Robaleira, Chapela, Tirán, Náutico de Boiro e Puebla. No carreiro número 1, Imos aproveitar para dar os tempos Robaleira, finais no 2 Chapela, 3 Tirán, 4 Club da Náutico de categoría Boiro, 5 Puebla. infantil masculino. Tempos finais, categoría infantil masculino. Gira de Cangas, 4, 50, 37. De momento no se dan Ahí alineados. temos xa a salida cadete Ahora sí que se da saída. de calle número 2, na categoría infantil. Puebla, 4, 42, 44. A Cabana, 4, 43, 78. Mecos, 4, 35, 80. Cabo, 4, 42, Aí vemos a 18. saída, moi boa saída dos 5. Quinta posición para Vila de Cangas. Cuarto Cabana. Terceiro Puebla. Segundo Categoría Cabo. que Campeóns promete, galegos, categoría onde infantil, estiveron Mecos. todos Un pano, ¿no? en 5 segundos. Así que parece ser que vai a ser unha regata moi asustada. Vamos a ver quen chega diante esta primeira ciaboga. Clasificado el día de hoy, en la primera queta, Chapela y Puebla, en la segunda, Náutico de Boiro, Robaleira, clasificó usted como mejor tercera, irá por tempos, primero Náutico de Boiro, 6.50-26, segundo, Chapela, 6.51-28, Ahí estamos viendo terceiro, a Puebla e tamén ao Club Náutico de Boiro. O fondo, sería Robaleira antes y el Tirán quinta. Son os tempos de once. Club Náutico de Boiro. Por diante. Ahora, primeiras, las dúas miradas. Segundo Puebla. Acercándose. Cabo de Cruz. Chapela, máis adiantado. Buscando que hacia Tirán Pereira. Boga. Imos ver Robaleira por la carrera número 2. Boiro. Primeiro longo moi contundente dos de Boiro. Vamos ver a ciaboga. Segunda posición para Chapela. Tercero Puebla. Cuarto Robaleira. Y prácticamente a par. El móvil de Robaleira. Quinto Tirán. Moi boa ciaboga de Puebla.
esa loita pola segunda posición que vai estar moi reñida. Pero parece que Club Náutico de Boiro non vai a afloxar nada. Vamos a ver se non pagan este esforzo titánico do primeiro longo na segunda parte da regata. Hai que saber tamén dosificar, non? Sí. Tiempos da primeira virada, categoría cadete, Rovaleira 2.12, Chapela 2.08, Irán 2.12, Náutico de Boiro 2.02 e Puebla 2.10. Achegándose xa a esas boias de fora. Dando os últimos metros aí para a virada. Chapela 2.08, 2 por detrás, Puebla 2.10 e 2 por detrás, Rovaleira tirando 2.12. Cabo que comeza a efectuar a súa virada. Liderando polo carreiro número 4. Primeira posición, o Náutico de Boiro. Carreiro número 5 para Puebla, 2 para Chapela, 1 para Rovaleira e 3 para Tirán. Liderando Náutico de Boiro, seguido de Puebla, Chapela, Rovaleira e Tirán. Agora sí que estamos vendo a vantaxe de Boiro considerable. En primeiro plano tamén aquí Rovaleira. Tempo da segunda e última virada. 4.43 para Rovaleira, 4.40 para Chapela, 4.45 para Tirán, 4.31 para Náutico de Boiro e 4.38 para Puebla. Puebla que virou 2 segundiños Primeira posición diante. de Boiro, 4.31, 7 por detrás Puebla, Parece que 4.38, 2 por pode detrás Puebla, Chapela, 4.40, manter esta 3 segunda por detrás posición. Rovaleira e 2 por detrás Tirán. Destacado primeira posición Náutico de Boiro. 7 por detrás Vamos a ver Puebla. polo carreiro número 2, parece que ven Chapela moi fuertes. 4.40 Chapela, A ver se queren se remontar ou non. O Náutico de Boiro mandando. A visión que temos desde aquí que Puebla ven por detrás. Rovaleira, Chapela e Tirán. Náutico de Boiro. Imos cos últimos. Puebla segunda posición. Últimos instantes desta categoría cadete. Como vemos. Loitando por la tercera plaza Chapela. Por este carril número 4. Ahí está el Náutico de Boiro, que se proclama campeón a categoría cadete. Atentos a que lo debatéis. Segundo Puebla. Puebla entra agora Tirán. Aí vemos a tripulación boirense celebrando. Despois dun gran esforzo. Bueno, pues xa quedan Tripulación de son Chapela, 3 mangas, que xa se disputaron outras 3 na categoría masculina. Náutico de Abrían a Boiro, sétima manga, primeira da categoría masculina. Os árabes, victoria para o Vila de Cangas. Despois celebrouse a categoría infantil, o triunfo de Meco, seguido por Cabo de Cruce por Puebla. E agora mesmo acaba de rematar a categoría cadete, cubrir eses 1500 metros, con Club Náutico de Boiro como primeiro e segundo Rovaleira. Continuación, a quenda para a categoría juvenil, con
o Club de Remo Urme no carreiro número 1, no 2 Puebla, no 3 Ares, 4 Tirán e 5 Chapela, 2000 metros, 4 longos. Categoría que pinta moi ben tamén, onte tamén moi asustados, a ver que pasa hoxe. Volvemos xa aos 4 longos, 2000 metros. Atención, tripulación, categoría juvenil masculino, Urme calle 1, Puebla calle 2, Ares calle 3, Tirán calle 4, Chapela calle 5. Tripulación a línea de saída. Van entrando xa as embarcacións. O sol pegando cada vez máis forte aquí nesta zona, a xente resistindo, aguantando, queren perder detalle deste campeonato galego de bateis. Lo que levamos 1 hora e 49 minutos. Día perfecto para a práctica do remo, Ahora o vento xa calmou bastante, hai bastante menos que a primeira hora. Prácticamente nada, ¿no? Prácticamente nulo, sí. Sitúanse os participantes, aí están os botes xa preparados. Para dar a saída a esta categoría juvenil. Vamos a lembrar tamén os resultados da categoría feminina, as distintas categorías que se celebraban con anterioridade. Na categoría Levín, primeiro Tirán. Na categoría infantil, primeiro posto para Cabo de Cruz. En cadetes imponíase tamén Cabo de Cruz. Na categoría juvenil, a primeira posición para Robalira. Os sub-23, o primeiro Cabo de Cruz. E remataba a categoría femenina co triunfo de Chapela. E agora a categoría juvenil, 2000 metros. Pola bolla 1, Urme, 2 Puebla, 3 Ares, 4 Tirán, 5 Chapela. En marcha xa a proba. Saída moi boa das 5 embarcacións, que están moi parexos. Vamos a esperar a referencia, a unha mellor referencia, para saber quen vai por diante. 2 para Puebla, 3 para Ares, 4 Tirán e 5 Chapela. Estas embarcacións juveniles que a verdade vendos así reman moi ben, Son xente moi preparada, que entrenan moito, xeino de primeira man, porque Ti cantas horas lle metías, mano, cando eras... moito. Todos os días, pensando en remo. Non hai outra forma, Se queres gañar, non hai outra forma de estar todo o día pensando en remo. Traballo e traballo. Moito traballo, moita igualdade nestas categorías. Náutico de Boiro 6, 46, 79. En Puebla 6, 54, 21. Quinta posición, Parece que Ares pode ir un pouco diante, bueno. Segundo Puebla, campeón galegos cadetes, Náutico de Boiro. No. Están moi parellas, Non me atrevo a decir quen vai diante. Seguimos con primeira. Vamos a esperar as viradas. Viradas na categoría de Agora chegan a virada. Carreiro número 1 para Urme. A virar Urme en primeira posición. Aí está Urme, mandando, encabezando a proba. Pero unha diferencia mínima,
mínimas neste primeiro longo, nesta primeira ciaboga. A ver se algún se atreve a vaticinar algo é difícil agora mesmo, con todo o que queda por diante tal e como está a proba. A ver se algún dá un machetazo, como se suele decir aquí. Aí vemos a tripulación local. Urme parece que quere gañar esta regata, van dándolle moi duro agora neste segundo longo. Urme que é a Unión de Muros Esteirana. Correcto, sí. Veñen moi fuerte por este carreiro número 1. Vemos a primeira virada, categoría juvenil masculino. Urme 2.11, Puebla 2.19, Ares 2.15, Irán 2.17 e Chapela 2.15. Parece que Chapela tamén... Últimos 100 metros para facer esa virada. Chapela parece que va en segundo. Vamos a ver ahora a referencia da ciaboga, desta segunda ciaboga. Urme manténdose en primera posición. Vemos como... Bueno, oye, porque Chapela está aí tamén, Carreiro número 2. Aí está Urme. Ares e Tirán Pereira por Entra carreiro Urme. 5, 4 3. Aí temos a Urme en primera posición. Segundo Chapela. Ahora entra Ares. Tirán cuarta. Tirán. Puebla quinta. E chega Puebla. Saída forte desa virada agora de Urme. Moi boa saída de Puebla, que parece que remontou un pouquinho. Segunda posición claramente para Chapela. E imos a ver esta terceira posición, avanzando esta competición da categoría juvenil, 10ª manga desta mañá de calor, de boa temperatura na Pobra do Caramiñal, capital galega, con este campeonato de España de bateis. Os mellores clubes da nosa terra pelexando por acadar o triunfo, por acadar medallas aquí neste campeonato galego e por poder estar a vindeira semana neste mesmo campo de regata, pero loitando no campeonato de España. Estamos vendo a Tirán, o bote de Tirán. Ares 4.36, Tirán 4.37, Chapela 4.34, liderando Urme con 4.30, 4 por detrás Chapela 4.34, 2 por detrás Ares 4.36, 1 por detrás Tirán 4.37 y 2 por detrás Puebla 4.39. Lidera Urme, pero que non se despisten os rapaces de Muros y Tirana, porque son 4 segundos por detrás está Chapela, que a su vez tamén ten moi preto. Vamos a ver si Chapela fueron capaces de recortar algo a Urme. Ahí vemos. Vai a facer a virada Urme. A última virada para a categoría juvenil masculina y se pasa Urme por los carreros número 2. Boa virada. Carreiro Entran claramente primeiros. número 5 para Chapela. Chapela un pouquinho por detrás. Ahora entra Chapela. 3 para Ares. 2 tamén. E despois que a terceira posición Puebla. entran prácticamente iguales. Os remeiros de Urbe que son Mateo Uía Ferreiro, Xan Barreiro Martínez, Leo Fernández Martínez, Alexandre Rego Gallardo e o timonel Adriana Vázquez Moledo, esa tripulación do batel que agora mesmo encabeza
esta categoría juvenil do Campeonato de España, categoría masculina, xa afrontando, encarando xa o último longo. Temos aí a tripulación de Puebla, unha remada moi técnica, moi técnica. E aí vemos a Urme como van en cabeza. Terceira e última virada. Urme 6.58, Puebla 7.07, Ares 7.10, Tirán Pereira 300 metros o menos. Lidera Urme con 6.58, mantense 4 por detrás, Chapela con 7.02, 5 por detrás Puebla 7.07, 2 por detrás Tirán 7.09. Parece que esa primeira posición vai a ir para Urme. Pois Puebla que ven remontando, era último, agora está terceiro. E ollo Puebla porque ven moi fuerte, A ver se collen esa Chapela. Por medio, e a batalla por a terceira posición vai estar entre Puebla, Ares e Mirán. Vamos a ver. Puebla como decía vai estar remontando. Ahí estamos vendo a Urme agora. A pelea entre Urme e Chapela. Urme polo 1. Urme por diante. Urme e Chapela, Chapela e Urme. Fantasía de 4 Creo que Chapela está entrando moi fuerte. Vamos a ver. Chapela. Vai haber remontada, Referencias, las 3 Cuidado. miradas. Urme, Chapela. Cuidado con Chapela, como di Manu. Vai ser Chapela. No, Urme por diante. Chapela. Detrás Chapela. Puebla, Tirán, Puebla terceiro. Puebla que hizo unha moi boa remontada. Forte aplauso. E Chapela que nos últimos metros parecía que iba a ganar, Viven moi encaminados, pero ao final esta tripulación de Muros e Esteirana levan a bandeira do Campeonato Galego para casa. Pois xa temos máis gañadores. Máis clubes que van a subir o podio deste Campeonato Galego de Bateis. Xa afronta xa o sprint final da xornada, coa disputa do sub-23. E a continuación vai ser a quenda da final do absoluto, categoría absoluta. Categoría sub-23, carreiro número 1 a Megrove. No 2 vai estar San Bartolomeu. No 3 o Club de Mar Bueu. No 4 Rianxo e no 5 Narón. Han de cumplirse 2 horas. 2 horas de competición. Total 12 mangas. Bueu, calle 3, Rianxo, calle 4, Narón, calle 5, tripulacións a liña de saída. Las embarcaciones intentando alinearse y agardando que todo esté ok para dar a saídas a esta penúltima manga, esta penúltima proba da xornada. Bueu, último aviso, remos quietos. Vemos como se alinean estas embarcacións. Sub-23 masculino. Un poquinho popa, despacio, moi despacio. Narón un poquinho proa, despaciño. Quietos. Recibindo as indicacións. Vai a dar comezo. Aí está. Vemos aí a saída. Damos paso ahora a categoría Saída, carreiro número 1 para Megrove, no 2 San Bartolomeu, 3 Club do Mar Bueu, no 4 Rianxo, 5 Narón. San Bartolomeu, 3 para Bueu, 4 para Rianxo, 5 para Narón.
Vemos en pantalla a tripulación de Amegrove por este carril número 1. Parece que Bueu saiu moi ben. Parece que están marcando un pouco de diferencia cas demais. Polo carreiro número 3, Bueu. Vamos a esperar a mellores referencias visuais. E vemos os remeiros de Bueu. E seguimos na zona do muelle comercial da Pobra do Caramiñal no Campeonato Galego de Bateis nesta edición do 2024. Os clubes apurando o curso, unha das citas importantes da temporada xunto a ese Campeonato de España no que van a estar os mellores na vindeira fin de semana, tamén aquí na Pobra do Caramiñal. Achegándose xa a esa Ciaboga. Amegrove parece que chega primeiro, por este carril número 1. Entra Bueu, seguido de Rianxo tamén e de Narón. Sí, Parece que Amegrove marcou esta diferenza pequena, pero bueno, xa hai unha diferenza neste primeiro longo. Vamos a ver se reafirman as outras 4 que realmente estaban todas bastante xuntas. Vemos a tripulación de San Bartolomeu. Espera que te voy a estos que los tengo aquí. Espera. Joder, no los encuentro más. Esta de Amegrove que van en cabeza. Aí o podemos ver. Parece que o carreiro número 3 Club do Mar Bueu e o carreiro número 5 se están diferenciando un pouco, non? Vamos a ver se son quenes de coller a tripulación do Grove, que encaran xa os últimos 200 metros. Aí está xa, sí, a Amegrove por este carreiro número 1. Parece que van diante. Remada preciosa tamén, Pero moi vai técnica. está igualada a cousa. Sí, sí. Está igualada porque hai tres botes aí pelexando, No carreiro número 3 tamén está o Club de Mar Bueu. O primeiro que vai pasar vai ser Amegrove. Vamos a ver a Ciaboga. Aí está Amegrove. Moi boa Ciaboga. Pequena vantaxe. Entra agora o Club do Mar Bueu na segunda posición. E despois ao fondo no carreiro número 5 aparece Narón, por detrás Rianxo e despois San Bartolomeu. Moi boas maniobras dos 5 barcos. Esa primeira e segunda posición que están Cada vez collendo máis distancia aí. bastante definidas. Vamos a ver se se mantén. Esa loita pola terceira que de momento está sendo moi bonita. Aí vai cara a segunda Ciaboga.
a virada a Megrove. De momento nos está dando opción. Estamos vendo remeiros de Amegrove. Pasando xa do Ecuador deste terceiro longo. Tempo, segunda virada, categoría sub-23. Amegrove 4.22, San Bartolomeu 4.28, Bueu 4.30, Rianxo 4.36, Narón 4.36. Liderando Amegrove con eses 4.22, 6 por detrás San Bartolomeu, Bersí con 4.28. 2 por detrás, Bueu con 4.30 y 6 por detrás, Rianxo en Narón. Liderando Amegrove, unha avanzaxe importante. 6 sobre San Bartolomeu, 8 sobre Bueu, aí temos Amegrove facendo a última virada, enfilando xa o último longo para intentar conseguir este campeonato galego sub-23. Aí temos carreiro Están mirando número a tripulación de Bueu. 3 de Bueu. Vai o 5 e 4, Narón e Rianxo, perde moito a San Bartolomeu agora polo carreiro número 2. Primeiro Amegrove, segundo Bueu, terceiro e cuarto Rianxo e Narón, quinto San Bartolomeu. Bueno, pois Amegrove que camiña con paso firme cara ao triunfo. A tripulación de San Bartolomeu que parece que non tivo boa virada. Parece que se descolga un pouco desa loita pola terceira posición, na que están Rianxo e Narón. Bueu que se asenta nesa segunda posición e Amegrove que vai en cabeza. Aí vemos esas diferenzas. Amegrove Tempos finais na moi categoría diante. juvenil masculino, antes de dar a Van última a ser virada. campeóns galegos. Urme 9, 14, 33. Puebla 9, 21, 86. Ares 9, 32, 18. Tirán 9, 22, 39. E Chapela 9, 16, 35. Quinta posición para Ares, cuarto Tirán, terceira Puebla, segundo Chapela, campeón galego xuvenis, Urme. Aí están afrontando estos sub-23 masculinos os último esforzo. metros da regata. Botando o resto aí. Amegrove que se vai proclamar campeón. Seguimos fechar a categoría sub-23, campeón Contra galego, Amegrove. Amegrove. Gran proba de Amegrove, con moita diferencia, con moita autoridade. Liderando desde o principio hasta o final, victoria. E agora Pelesa que está na segunda posición. De Amegrove. Segunda posición finalmente. Ludomar Bueu. Bravo. E ollo que terceiro posto. En terceira posición. igualado. E ese fai Parece falta. Narón, Parece Narón, Fechamos pero imos esperar con San Bartolomeu, parece. a O terceiro posto confirmación finalmente oficial. foi para Narón, agardaremos os tempos oficiais. A verdade é que regatón de Amegrove. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. Sacar esta diferencia nunha xornada deste nivel, desta categoría onde as diferenzas son a veces moi pequenas, pois ten moito mérito. Mostra a calidade desta Atención, tripulación de Amegrove ten que pasar control de embarque. que acaba de Amegrove, proclamarse control de embarque. campeón galego Tripulación de Rianxo, ten que pesar na categoría embarcación. sub-23. Rianxo, pesar embarcación. Amegrove primeiro, segundo Ludomar Bueu. E imos ver se en breve nos confirman a terceira posición, que entraban aí xustísimo.
a continuación van a pechar a competición na categoría absoluta, na que van a estar Tirán no carreiro número 1, Ares no 2, no 3 Chapela, no 4 Cabo de Cruz e no 5 no Vila Xoán. A tripulación de Tirán que non levará a súa cor habitual no barco, como podes ver, levarán un barco de cor amarela, de Megrove. Iso algún problema tuveron entón, non? Tiveron. A verdade é que non o sei. Descoñezo o motivo, pero bueno, para que non categoría haxa absoluto masculino. confusión, Tirán, calle 1. aclarar iso. Ares, calle 2. Chapela, calle 3. Cabo da Cruz, calle 4. Vilasoán, calle 5. Tripulación, a línea de saída. Bueno, pues aí está a última manga xa. Os 5 barcos que van a participar. Coas gaivotas sobrevoando este campo de regatas do muelle comercial aquí na Pobra do Caramiñal. E vemos as tripulacións aliñándose. A concentración. Ares, prueba despacio. Stop, quieto. Chapela, popa. Vilasoán, popa. Tirán, popa. Ares, un poco proa. Vilasoán, popa. Bandeira arriba. E comeza esta regata. A última Atención. manga. Non vale. Non vale. Non vale. Parece ser que unha tripulación adiantouse a esa baixada de bandeira. É a única saída nula, non? De Sí, momento. Sí. Vamos a ver que aconteceu. A min pareceume ver que Ares se adiantaba un pouquiño, pero non o podo confirmar. Ares que estaba no carreiro número 2. Vamos a esperar a esa confirmación dos árbitros. Este tipo de saídas nulas que non se ven moito, pero bueno, a veces Acontece. sí que se dan, suelen acarrexar algún tipo de sanción. Ou pode ser un aviso, pode ser 5 segundos no crono final, eso xa Teñen que decidir os xuíces, non? deciden os xuíces. Vamos a esperar a ver que dictan. Isto é tamén fruto dos nervios. Dos nervios. E moito en xogo. Buscan o campeonato galego, pero tamén unha praza nese campeonato de España. Pois de todo o ano traballando, pois Tripulación, agora podemos entrar, collemos Rabiza. Non sabemos, vai se dar a saída, a repetición, pois dese nulo. non sabemos se hai algún tipo de sanción.
berros de ánimo dos aficionados. E a ver se a segunda vai a vencida. Carreiro número 1 Tirán, 2 Ares, 3 Chapela, 4 Cabo de Cruz, 5 Vila Xoán. Categoría absoluta do Campeonato Galego de Bateis na Pobra do Caramiñal, baixo a batuta, baixo a organización do Club Remo Puebla. Quieto. Agora sí. Agora sí, saída correcta, tras saída en falso, caída anticipada de Ares na quenda anterior. Agora, saída correcta. Comezamos coa categoría absolutas, última final do Campeonato Galego de hoxe. Tirán Carreiro número 1, Ares polo 2, Chapela polo 3, Cabo polo 4, Vila Xoán polo 5. Tempos finais, categoría sub-23. Amegrove 9-0-0 17 19, dime 9-0-0 19. Samer Tolameu 9-27 41. Bueu 9-20 23. Pois aí está a categoría absoluta. Rianxo, A 9, última regata 22, desta 81. mañá. E 9, 22, 53. Narón. Quinta posición para San Bertolameu. Te parece que hai bastante igualdade. Cuarta, Rianxo. Terceira, Narón. Segunda, Vamos a ver se temos unha confirmación visual Amegrove. do que está pasando no campo de regatas. Parece que é Cabo de Cruz, non? Parece que sí, ou polo menos Agora mesmo con Vila Xoán sí que hai diferencia de Cabo de Cruz, parece que é Cabo pero de vemos Cruz. que están aí A primeira virada que a categoría as catro aí diante, clasificados preto. onde Escasos Cabo segundos. e Tirán, primeiro e segundo da primeira tanda. Chapela e Ares, primeiro e segundo da segunda. Vila Xoán, mellor terceiro. prepáranse A para primeira virar. virada. Cabo Carreiro número 4. E moi Efectivamente, pegadiño. entra Cabo primeiro, Chapela, pero Ares, Tirán. E agora Vila Xoán. Están todos nun pano, E era Cabo, pero moi pretiño. Chapela, Ares, Tirán. Fecha Vila Xoán. Xa é Cabo desa virada mandando. Igualdade máxima. Aquí tiñas algún pronóstico, algunha previsión ou é difícil aventurar? Aquí é moi difícil, aquí son detalles. Tempos da primeira virada. Tirán 2-0-6. Cabo Ares 2-0-6. normalmente Chapela 2-0-6. Cabo 2-0-4. estaba ganando, Vila Xoán 2-0-9. pero bueno, non- 2 segundos nunca de se sabe diferencia ao entre final. Cabo, Tirán, Ares e Chapela. 5 de diferencia con respecto a Vila Xoán. Pois comeza liderando Cabo, igual que fixo na xornada de onte. O tempo de Cabo foi o máis rápido. 8:49:48. O segundo Nos tempo máis lembrando o rápido de speaker onte. que onte Cabo de Cruz foi foi máis para rápido. Por lo tanto é un dos Tirán, favoritos, non? 8:53. Como xa dicías. Seguido de Chapela. No, seguido de Vila Xoán, 8:54, a pesar de ser terceiro. Superou os tempos de Chapela e de Ares. Primeira Vila Xoán no posición día de para onte. Cabo. Me parece que vai ampliando un pouco a diferencia. Ya, Ares e Chapela están prácticamente a par e Vila Xoán é a que fecha esta final Primeira absoluta. posición para Cabo. Vamos a ver esta Por detrás. Vamos a ver quen ven por detrás na Seguimos segunda con cinco Bateis, posición. Camiñando cara a segunda virada. Destacado Cabo en primeira posición. Está Vila Xoán. Bate por detrás. E tamén Chapela, Ares, Chapela. Chapela parece que ven segunda, Chapela segunda agora. posición. Bandera amarelo. Cabo de Cruz que vai facer Coa virada primeira se posición aboga. de Cabo da Cruz. Cabo da Cruz. Segundo posto para Chapela. Chapela. Por detrás Terceiro, Tirán. Tirán. E cuarto Ares. Quinto Vila Xoán. Moi boa mirada de Vila Xoán polo carril número 5 que vai se poñer a par de Ares.
Hilo longo, 2000 metros. Aí vemos a tripulación de Boiro marcando o ritmo. Bastante diferenciados dos demais. Por detrás intenta Tirán agora coller a segunda posición. Tempos da segunda virada. Tirán 4.22. Recordar tamén o resultado da categoría sub-23 que se celebraba con anterioridade. Amegrove primeiro e segundo Club do Mar de Bueu nos juvenis. A victoria foi para o Club de Remo Urme. En cadetes dominou o Club Náutico de Boiro. Primeira praza para Mecos en infantil e en Alevín. Victoria para Vila de Cangas. Estamos xa na parte final desta categoría absoluta, coa que se vai poñer o peche a esta xornada do Campeonato Galego de Bateis. Tirán 4.21, Ares 4.22. Ares foi o que virou a par de Vilaxoán e non Tirán. 6 minutos superados. Camiñamos xa cara a última virada, con Cabo liderando Cabo que vai por 5 facer segundos de diferencia. a súa segunda virada. Terceira virada. Imos cas últimas viradas, a ver se cambia algo. Aí van. Temos a Cabo en primeira posición. Cabo que gañou 3 regatas en categoría femenina. Chapela segundo posto. E esta sería a primeira, non? O primeiro Tirán triunfo da terceiro. categoría masculina. Vilaxoán cuarto, superando a Ares que Foi quinta. segundo en infantil. Sería a primeira victoria en categoría masculina de Cabo de Cruz, pero ainda queda por diante esa virada e último longo. Parece difícil que lle pode dar a volta, non? Prácticamente imposible. Ademais, os remeiros de Cabo son remeiros con moita experiencia. Bueno, todos, pero especialmente de Cabo, porque é o único representante nesta quenda que ten a treinera na máxima liga nacional. Entón, pois eso ao final pesa moito. Vemos que veñen xa en cabeza con bastante diferencia. Pero vamos a ver a segunda posición, porque ven aí Tirán pelexando con Chapela. Últimos 300 metros. Emoción por saber quen ocupa a segunda e a terceira posición nunha regata que está dominando Cabo de Cruz. Temos a terceira virada. 6.42 Tirán, 6.46 Ares, 6.38 Chapela, 6.32 Cabo, 6.43 Vilaxoán liderando. Cabo, 6 por detrás Chapela. Aí están os remeiros de 4 por Cabo. detrás de Chapela Tirán, 1 por detrás de Tirán Vilaxoán, 3 por detrás de Vilaxoán Ares. Que van a ser primeiros tamén con moita autoridade. Chapela para quedar segundo, ollo por detrás entre Vilaxoán, Tirán e Ares. E a ver por detrás esa pelexa. Imos coa chegada. Vilaxoán, Ares, Tirán un pouco máis retrasado. Últimas palabras. Vilaxoán. Campeón galego absolutos. Cabo da Cruz. Cabo da Cruz. Segunda posición. Vai entrar Chapela. Chapela. Tirán, Vilaxoán. Chapela. Segundo Chapela. E terceiro, Vilaxoán. Terceiro Vilaxoán. Cuarto Tirán. Quinto, fuerte aplauso para Ares. Campeóns galegos, Cabo da Cruz. Pois o dominio de Cabo de Cruz e a victoria para proclamarse campeón de Galicia. Atención, tripulación de Chapela, ten que pasar control de embarque. Chapela, control de embarque. Tripulación de Ares, ten que pesar Nos embarcación. repasamos os Ares, resultados pesar embarcación. na categoría Alevín, categorías femininas. En Alevins, primeiro Tirán. Na categoría infantil,
Primeira posición foi para Cabo de Cruz. A victoria en cadete tamén para Cabo de Cruz. En categoría juvenil, primeira posición para Robaleira. Cabo de Cruz que gañaba en sub-23. En la categoría de absoluta, primeiro posto para Chapela. En lo que se refiere a categoría masculina, primeiro posto para Vila de Cangas en Alevíns. Impúsose Mecos na categoría infantil, o primeiro posto para o Club Náutico de Boiro en cadetes. En juvenil, o Club Remo Urme foi o triunfador, o gañador. Primeira posición para Amegrove en sub-23, en a categoría absoluta, que acaba de rematar fai uns casos segundos, o primeiro posto para Cabo de Cruz. Ahí vemos a celebración de Aquí tenemos remeiros a Cabo preparándose, de Cabo. celebramos a victoria, campeóns galegos, Cabo da Cruz. Caras de felicidade. Corremos Tempos arriba. finais, categoría absolutos. E a partir de agora Irán, recuperarse, 8, Manu, 53, en breve a pensar no campeonato de España, non? Sí, sí, ahora xa Ares, cabezas 8, postas 56, no 54. seguinte sábado Ares ten unha para sanción esa de 3 segundos. xornada clasificatoria do Campeonato de España. Nada, unha semana con moitas opcións de campeonar. E nada, esta semana afrontala con cabeza, porque non é fácil, non é fácil gañar ou quedar segundo e afrontar esta semana, porque pásanche moitísimas cousas pola cabeza e hai que ser bastante fuerte mentalmente. Afrontar os últimos adestramentos, pero bueno, traballo forte e todo iso xa está, non? Sí, sí, De nada, cara- esta semana Vimos os tempos Como finais, sería aquí agora sí, mollar o barco. corrixidos. Irán, sales a mollar 8, o barco, 53, nada 53. máis. Os adestramentos Ares, 9, xa están feitos, 04, agora non hai nada que 04. facer. Agora mollar o barco, descansar e a dar todo. Chapela, Dentro de 8, 7 días outra vez 50, aquí. 76. Battle level is low. Cabo, Pobrador 8, Caramiñal 40, 19. para coller o campeonato Vila Joan, 8, de España. 53, 16. Campeóns galegos, Cabo da Cruz. Fechamos aquí este campeonato A galego. esa organización do de Club Bateis. Remo Puebla. A continuación, diante das instalacións do Club de Remo de Puebla, terá lugar a entrega de medallas e bandeiras. E para a semana, vémonos de novo aquí no Campeonato de España. Corríxeme aquí, a entrega de premios vai ser finalmente na Praza Mayor. En breve vamos a ofrecerlle tamén as imaxes desa entrega de premios na Praza Mayor, Hasta a semana que ven. Ending. para que poidan seguir tamén esa entrega dos triunfadores desta xornada paixoante do Campeonato Galego de Bateis. Que ninguén se marche, porque van a poder seguir en directo esa entrega de premios. Vamos a aproveitarnos para tomarnos un pequeno respiro e así, unha vez que estemos xa ali nesa Praza Maior, imos contarlle, pois, van a poder seguir esa entrega aos gañadores, os primeiros clasificados.
un entrevistador, un preso. O que queiras, trae varios. Cuidado, macho, esto es infumable. Nada, ahora o que queda é a ver como bajar os datos aí.
Evelia Méndez, subdirectora da Secretaría Xeral pro Deporte. Por favor, as autoridades se poden subir e comezamos a entrega de premios. Vamos ás autoridades para comezar con esta entrega de medallas e de bandeiras. José Méndez, presidente da Federación Galega de Remo, Xosé Carlos Vidal, alcalde da Pobra, Eloi Sobrido, concelleiro de Deportes, Marga Hermo, directora de Relacións Institucionales de Alsa, Emilio Dieste, presidente do Club de Remo Puebla, Las autoridades preparadas para hacer entrega. Comenzamos coa categoría Clasificados Alevín femenino, terceiras clasificadas, campeonato Esteirana. Galego de Batéis. Los primeros en subir van a ser a categoría de Alevins. También está entregando las medallas Patricia Lojo, consejera de Cultura. Estamos haciendo entrega das medallas á Asociación Deportiva Esteirana de Remo, que participaba nesa categoría Alevín na primeira manga, coa que se abría a competición en torno ás 11 da mañá. Estamos vendo aí moita xente, moitos aficionados seguindo tamén esta entrega de premios con calor, pero mantendo o tipo nesta xornada apaixoante. Unha categoría Alevín que lembramos que o primeiro clasificado era Tirán, que ocupaba a primeira posición. Estamos vendo tamén agora as remeiras de Tirán. Recibindo o seu premio, remeiras de Tirán neste campeonato galego que se vende disputar na Pobra do Caramiñal, neste campo de regatas do Muelle Comercial. Mes este de abril cheo de acontecementos aquí na Pobra, primeiro coa disputa do campeonato provincial, agora o campeonato galego, xornadas de onte con esa clasificatoria e hoxe coas grandes finais. Aí está coa bandeira, as remeiras de Tirán, e vai ter a súa continuación a vindeira fin de semana. Na xornada do domingo van ser as finais do campeonato de España. O sea, categoría infantil, entrega de premios agora mesmo na Praza Maior da Pobra do Caramiñal. Aquí temos a categoría Alevín femenina. Que teñan máis marxe para poder coller a todas as remeiras, a foto conxunta, facelle caso a José que indica moi ben. Esa foto para inmortalizar os tres primeiros clasificados na categoría Alevín femenina. A continuación xa van a subir a este podium as rapazas da categoría infantil, unha categoría na que se impoñía Cabo de Cruz, segundo Club Náutico de Boiro e terceiro San Bartolomeu.
esa zona de podio, unha teigada de xente. Aquí tenemos Infantil de San Bartolomeu. Segundos clasificados, Náutico de Boiro. Vai ser agora, como dicíamos, a quenda para a categoría infantil. Esas son as remeiras de Cabo de Cruz. Do Náutico de Boiro, as remeiras do Club Náutico Boiro, porque aquí tamén estaba Cabo de Cruz que foi primeira e o Club Náutico de Boiro foi segundo, que é o filial. E a terceira posición para San Bartolomeu. Entrega de medallas, pouco a pouco vai avanzando esta cerimonia de clausura coa entrega de medallas e da bandeira tamén a campioa. Agora van a facer entrega desa bandeira. E aí están as rapazas de Cabo de Cruz, que foi o gran dominador na categoría feminina. Cabo de Cruz que se impuso en tres regatas, categoría infantil, cadete e tamén na competición de sub-23. Aquí temos as tres campeoas, San Bartolomeu, Náutico de Boiro e Cabo de Cruz. A foto coas premiadas. E a continuación ten que ser a quenda para a categoría cadete. Xornada de festa aquí na Pobra do Caramiñal, coa disputa deste campeonato galego, que na pasada edición se celebrou en Meira, e este ano foi a quenda da Pobra do Caramiñal. Categoría cadete, na que se proclamaban campeoas remeiras de Cabo de Cruz, segundo Vila de Cangas e terceiro Mecos. Segundos clasificados, categoría cadete, Vila de Cangas. Vila de Cangas e Mecos, segundo e terceiro clasificado. Primeiro Cabo de Cruz. Está a cara de felicidade das rapazas. Suben agora as remeiras de Cabo de Cruz.
Para toda a xente que se incorpora agora a retransmisión, estamos dende a praza maior da Pobra do Caramiñal, contándolles esta intensa xornada do Campeonato de España de bateis. Agora mesmo estamos coa entrega de medallas. Hasta aí está a bandeira que acredita a Cabo de Cruz como vencedora da categoría cadete. Xa se entregaron os premios a categoría Levín, tamén infantil, e a continuación, isto vai rápido, vai ser a quenda para a categoría juvenil, sub-23 e absoluta. Dúas da tarde, 3 minutos. Van subir agora os protagonistas da categoría juvenil. Os remeiros que tiveron que cubrir 2000 metros nunha competición, nunha regata na que acababa primeiro Robaleira, segundo Amegrove e terceiro Perillo. Aí están subindo agora as rapazas de Amegrove. Antes fixeron as de Perillo. E en nada van a aparecer as campeoas de Galicia nesta categoría, Robaleira. Con esa bandeira adiante, con esa foto das 3 primeiras clasificadas, los 3 clubes. Medalla para as participantes de Robaleira, para a tripulación. Bandeira ao aire, a celebración dese triunfo de Robaleira na categoría juvenil. Participaban na cuarta manga deste campeonato galego. Parece que perdemos a sinal, axiña intentamos recuperala. Estamos na cerimonia de clausura do campeonato galego nesa praza maior na que aínda se cita moita xente para celebrar, para aplaudir as grandes protagonistas, os grandes protagonistas desta apaixoante xornada.
Agora mesmo estánse entregando os premios da categoría sub-23, na que vencía Cabo de Cruz. O segundo posto era para Rianxo e a terceira posición para Chapela, nunha categoría na que tamén participaban Bueu e Vilaxoán. Ao final, preto dun 100 de bateixos que competiron hoxe aquí neste fermoso paraxe, neste campo de regatas que vai vivir o vindeiro domingo o día grande co Campeonato de España. Aí recuperamos xa esa sinal dende a Praza Maior. Esa categoría sub-23, aí no centro, as remeiras de Cabo de Cruz, que, como dicíamos antes, foi o club dominador nesta categoría feminina. E a continuación imos pechar a entrega para na categoría feminina, xa coa categoría absoluta. Antes ese ritual, movendo aí a bandeira, ondeando a bandeira ás remeiras de Cabo de Cruz, co aplauso das súas rivais e compañeiras nese podium da categoría sub-23. O aplauso dos aficionados premiando o traballo destas rapazas. A continuación, entrega de medallas para a categoría absoluta, co primeiro posto de Chapela, segunda posición para Mecos e terceira Cabo de Cruz. Aí segue aguantando a xente nunha xornada que arrancaba ás 11 da mañá. Son agora mesmo as 2:10, despois de 3 horas e 10 minutos. Aí segue a xente e van sair xa ese podium as remeiras de Cabo de Cruz, de Mecos e de Chapela. Aparece a tripulación de Cabo de Cruz, entrega de medallas. Tamén suben as participantes de Mecos, que foi o segundo clasificado. E agora fai no Chapela. As campeoas de Galicia da categoría sub-20, perdón, categoría absoluta. Categoría absoluta que está pechando esta entrega na categoría feminina. Chapela, que foi a vencedora na súa categoría.
categoría absoluta, damos paso a categorías masculinas. Comenzaremos con categoría alevín masculino. Que se vayan preparando los anfitriones. Imos xa coa categoría masculina. Os primeiros en sair van a ser os rapaces da categoría alevín, co Vila de Cangas, que foi o vencedor, segunda posición para a Puebla, e terceiro Mar Bueu. Esa é a tripulación do Vila de Cangas, que foi o gañador, campeón de Galicia na edición do 2024. Masculino, Puebla. Están eses aplausos para recibir aos participantes na categoría infantil, os tres equipos que acadaron medalla. Mecos como primeiro clasificado, segundo Cabo de Cruce, terceiro Puebla.
A bandeira para Mecos, que foi o vencedor nesta categoría infantil. E agora deberían subir a ese podium os participantes na categoría cadete, na que se impuxo Robalira, perdón, o Club Náutico de Boiro foi o que se impuxo nesta categoría cadete. Categoría cadete, terceiros clasificados. Terceiros clasificados, categoría cadete, Chapela. Segundos clasificados, Puebla. Y esos son os participantes de Tirán que acababa, de Chapela, perdón, que acababa a terceira posición, que completaba o podio con o Club Náutico de Boiro, Robaleira e Chapela. El primero clasificados, Náutico de Boiro. Medallas. Continuación procederemos de la bandera. Imos entregar esa bandeira. Campeóns galegos na categoría cadete. Náutico de Boiro. Bueno, pues ahí está a bandeira, lembramos esa clasificación: Club Náutico de Boiro primeiro, segundo Robaleira e terceiro Chapela, categoría cadete. Bueno, rectificamos esa clasificación: Náutico de Boiro primeiro, Puebla segundo e terceiro Chapela. Terceros clasificados, categoría juvenil. Puebla. Segundos clasificados, Chapela. De campeón, Urme. Categoría juvenil, primeiro clasificado Club Remo Urme, segundo Chapela e terceiro Puebla. Imos proceder a entrega da bandeira como campeóns da categoría juvenil. Aí temos Urme.
sub-23. Terceros clasificados. Narón. E agora van subir na categoría sub-23, na que venceu a Megrove, segundo Club do Mar Bueu e terceiro Narón. Segundos clasificados. Bueu. En primeros clasificados, Amegrove. Está rematando xa esta entrega de premios, queda só a categoría absoluta. Agora mesmo, nese podium, os participantes da categoría sub-23, o Club do Mar Bueu, con Amegrove e con Narón. Imos proceder á entrega da bandeira. El hoy subido Concelleiro de Deportes, campeóns Amegrove. Bandeira para Amegrove. Foto e a continuación a quenda para a categoría absoluta. Damos paso á categoría absolutos. Damos paso á categoría absolutos. Ahora sí. Baixan xa os tres clubes da categoría sub-23. Os tres clubes que acadaron medalla. Clasificados. Vilaxoán. E agora van a subir as tripulacións de Cabo de Cruz, de Vilaxoán e de Chapela. Primeiro Cabo de Cruz, segundo Chapela, terceiro Vilaxoán. Segundos clasificados, Chapela. A tripulación de Chapela Clasificados, Cabo de Cruz. recibindo as medallas. E agora suben os remeiros do campeón galego de Cabo de Cruz. E imos pechar coa entrega da bandeira por parte do alcalde da Pobra, campeóns galegos, categoría absoluto. Viño aí,
E aí está a bandeira que acredita a Cabo de Cruz como campeón galego da categoría absoluta deste campeonato galego de bateis. Manu, gracias por acompañarnos. Encantado de estar aquí. Vémonos o vindeiro domingo. Vémonos a semana que ven disfrutando de outra xornada de remo. Esperemos que igual ou mellor que esta. Señoras e señores, gracias pola súa atención. Que pasen unha feliz xornada.